Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández, fálavos nesta ocasión dende o meu despacho na Universidade en Martin, no estado de Tennessee, aquí nos Estados Unidos de América, dando a benvida a este novo programa en directo, emisión en directo do Bar Celeste, despois dun empate que soubo a pouco, parecía claro que o Celta ia gañar os 3 puntos, pero un deses erros defensivos aos que nos ten acostumado o equipo, pois quitou os célticos 2 puntos e voltaron de Mallorca cun empate a un punto despois de 2 partidos. E mañá, porque estamos hoxe en martes, día 26 de agosto de 2025, mañá na casa o Celta xogará fronte a un Betis que chega con 4 puntos. E para falar de todo iso, de moito máis, temos xa ao outro lado da liña, por suposto, o meu amigo Fernando Rodríguez Estévez, cofundador do Bar Celeste. Benvido, Fer. Estás aí un pouco escuro, pero bueno, véxote ben. ¿Qué tal, Antón? Muy buenas tardes a ti y a todos los seguidores del Bar Celeste. Bueno, pues aquí en la jornada 2 ya con otra imagen del equipo ya un poco más reconocible, un equipo más entonado, pero bueno, con esa pena de no haber podido, bueno, pues echar la firma y definitiva a esa victoria, ¿no? Pero faltó ahí un poquito y vamos a ver si en el tercer partido ya la imagen es un poco más consistente, aunque el rival es de nivel, ¿no? Entonces, bueno, estamos empezando, hay que calmar un poco, bueno, pues las aguas. Le preguntaban el otro día a Yago Aspas que si había tensión o presión en esta segunda jornada, ¿no? Yo creo que hay periodistas que realmente, no sé, no hay noticia y la buscan, ¿no? Y buscan el titular y buscan, y Yago le decía, no, presión ninguna. O sea, efectivamente, somos quienes somos. Claudio lo decía el otro día, ¿no? Hay que recordar quién es el Celta, de dónde viene, la historia que tiene. Entonces, bueno, pues evidentemente en la jornada 2, en este momento, presión ninguna. Pero yo creo que hay periodistas que realmente quieren sacar titulares de donde no los hay. Pois sí, ademais, Fernando acertou o resultado, 1-1, dixo que ia marcar Jutla, non foi Jutla, foi Javi Rueda con un verdadeiro golazo. E, bueno, pois damos a benvida tamén a Tino Vaz, a En Absoluto, que xa están por aí nas redes, no chat, e xa sabedes que podedes comentar, facer preguntas, matizacións, etcétera, etcétera, no chat. E na Coruña temos o noso amigo e celtista de pro, Mario Seijas. Mario, benvido a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Boa tarde, por decir algo. Bueno, aquí fai boa tarde, pero digo polo resultado máis que nada, porque é dicir, parece que máis ou menos a sensación é de que ia todo ben, ou o partido bastante controlado, un partido sempre xogando en campo rival, no campo do Mallorca, a pesar de que a porcentaxe de posesión era bastante dividida, pero tamén, o sea, hai que dicir que cando se xoga sempre en campo rival, pois a posesión é difícil de ter, a menos que teñas unha superioridade moi grande, pero a verdade é que o Celta eu penso que tivo dominado todo o encontro e que ese fallo puntual que xa foi tamén outros fallos puntuais na primeira jornada, pois nos condena claro, nos condena moito, porque son 2 puntos que deixamos polo camiño. Fallo ademais de tensión, porque semellaba que o balón saía, despois o balón non saiu, por lo tanto, pois iso deu unha oportunidade de continuar a xogada e finalmente pois empatar o partido. Teremos máis convidados que non están aínda por aquí, pero que chegarán nalgúns intres, así que comezamos xa directamente a falar do partido. Mario, Fer, a vosa lectura rápida deste encontro en comparación tamén co primeiro partido que o Celta perdeu na casa. Dale, Mario. Sí, pois bueno, o meu xuízo, a verdade, que me gustou tanto o plantexamento de Giraldez, pareceme máis valiente, o sea, quero dicir, saca a carreira un pouco máis de contención, supoño que por algún motivo supoño que defensivo do rival ou algo, saca a Javi Rueda, que é moi ofensivo, despois busca bastante os espacios, o sea, penso que quería recuperar e sair rápido en transición para intentar buscar as espaldas rápidas, porque con Jutla e Durán pois non creo que fose moi creativos,
sí que saca 2 mediocentros para min, pois que quizás foi a máis a miña sorpresa, porque pensei que iba a xogar ou Damián ou algún outro xogador ou tal, e xogou Sotelo, que para min fixo un partido soberbio, fixo un bon partido. Quizás se sigue faltando a nivel defensivo esa intensidade que todos esperamos, pero que para min que foi, bueno, fixo un gran partido. Outro dos que cabe mencionar é Manu Fernández, que encima fai historia co clube o ser o terceiro da súa xeración, pois que desa familia que xoga coa camiseta do Celta, pero ademais hai que decir que xoga no perfil dereito, que normalmente todo o mundo pensaba que se xogaba iba a ser no perfil esquerdo, non no dereito. Para min fai un gran partido tamén Manu Fernández. Despois sorprendeme un pouquiño o cambio, supoño que por gasolina, ou viu así Claudio. Pareceme que foi un partido pois, bastante ben dominado polo Celta, a pesar de que houve pois, iso, un pouco de... O sea, non foi un dominio claro de tanta posesión, pero sí se crearon moitas ocasións claras, sí se tirou, por exemplo, unha de Moriba que tiraron desde fora, o sea, houve de todos os colores, eu creo. Bueno, igual temos tamén ás veces ese último debe nos últimos 3/4 que sí que vexo que aí se nos atraganta un pouquiño o tema pois, do último pase ou da definición clara. Tuvo unha William tamén bastante clara, eu creo que podía haber tirado e tal, pero en líneas xerais a verdade é que me gustou o plantexamento, que me gustou o dominio do Celta e que, bueno, pois o dito, por un simple... Para min hai que puntualizar que quizáis o único que pudo haber un partido bo de Radu, que eu xa comentei o día anterior que estiven aquí, que é un bo porteiro, que hai que confiar nel, o único un tiro de fora do Mallorca que sí que nos meteu un pouco aí de, oye, un tiro desde fora e tal, pero creo que non, o Mallorca, ou polo menos nunca deu esa sensación de peligro que podían dar outros equipos. E nada, eu creo que o que non sei se dicir mala sorte, si non sei, porque hubiésemos atinado con outro gol, ese gol non suporía nada para nós, levaremos 3 puntos, pero bueno. Fernando, a túa lectura, que lle faltou o Celta para levar os 3 puntos? A ver, yo de entrada lo que vi fue un equipo ya más entonado desde el principio, un equipo más metido en el partido, con la cabeza 100% en el partido, y ya eso, bueno, pues comparado con el primer partido ya es mucho, ¿no? Después la jugada del gol me parece buenísima, la jugada además realizada por 3 canteranos del Celta, con lo cual eso ya dice mucho. El gol en sí es muy buen gol. Yo creo que Javi Rueda ahí realmente hace un bautizo inmejorable para su nueva etapa en el Celta, ¿no? Y bueno, en cuanto al gol en contra, evidentemente hay una falta de colocación, es decir, el jugador que al final acaba marcando está muy solo. Entonces, claro, hay como un desajuste. Hay 3 que se van, creo que con el primer jugador con el que está el balón, y después hay uno completamente solo. Entonces, bueno, es un desajuste. Yo no sé si la defensa del Celta se relajó al pensar que el balón salía. Eso es un tema que habrá también que analizar. Pero es una pena que un partido se nos vaya en esa jugada, ¿no? Bueno, pues evidentemente cosas a corregir, pero bueno, me quedo con la progresión colectiva. Es decir, al final estamos hablando de un proyecto que ya el año pasado dio sus frutos y la forma de jugar se vuelve a salir a flote, ¿no? Es decir, lo que vimos en Mallorca es un poco más el Celta que todos queremos que lo que vimos contra el Getafe. Entonces, bueno, pues es un punto de progresión. El punto que se lleva el Celta de Mallorca es un punto, pues eso, de que el Celta está mejorando. Y bueno, sí, los 3 puntos estaban ahí, pero bueno, también el Mallorca creo que hizo su parte. Yo no lo veo tan injusto el resultado. Sí que, evidentemente, teniéndolo tan cerca, da pena y da rabia. Pero no diría tampoco que es un resultado injusto, la verdad. Eu estou de acordo con Fer realmente nesto do resultado xusto. Xa sabemos que a xustiza non importa tanto, pero eu penso que sí, o Mallorca tamén fixo as súas cousas. Non podemos dicir que o Celta tivo o partido controlado totalmente de principio a fin. Houve momentos na segunda metade nos que o Mallorca tivo ocasións para marcar gol. Radu fixo un par de paradas que estiveron ben. E, bueno, pois se falamos de xustiza, evidentemente un empate non é injusto en absoluto. O que pasa é que, claro, o Celta, dende o meu punto de vista, non soubo gañar o partido, non? Eses típicos partidos que semella que tes controlados, que, ademais,
a contra, pois creas algunha ocasión, como esa ocasión na que Fran Beltrán tivo a oportunidade de marcar o segundo e xa prácticamente matar o partido, pero é unha situación na que o Celta non matou o partido, non? Tanto polo control do balón, pola tensión defensiva para manter ese 1-0, como por non ter conseguido un segundo gol, pois claro, sempre no fútbol, e ademais no fútbol de élite, pois é xogar un pouco con lume, non? Porque un gol pode entrar en calquera momento. O que molesta un pouco foi o xeito, non? No que o Mallorca empata, porque houve algunha outra ocasión na que o Mallorca podería ter marcado un gol e tampouco diríamos tanto, pero unha falta de tensión defensiva, semellaba que o balón saía. Marcos Alonso sae na foto unha vez máis por esa razón, porque faltaba esa tensión de asegurarse de que o balón realmente saíra e non creer, non? Como dicía unha profesora de educación física que eu tiña no Instituto Rosais II, dicía, el creí que e el pensé que son amigos del tonteque. Pois, bueno, iso pasou un pouco, non? Pensábamos que o balón ia sair, non saiu, e despois o Mallorca pois pesca en Río Revolto. O Celta non fixo un mal partido en Mallorca, do meu punto de vista, pero penso que estes problemas defensivos, de tensión, etcétera, pois é algo que hai que poñerlle unha solución e ir mellorando co paso dos partidos. Penso que unha cousa é dicir iso e outra cousa é xa pois pensar que o proxecto do Celta non vai funcionar, que o adestrador está acabado, etcétera, etcétera. Non hai que ir a eses extremos que se ven nas redes sociais, non? De feito, non sei, gustaríame preguntarvos por algúns exemplos que vos podedes por sobre algunhas das melloras que vos vistes sobre o céspede de Son Moix en comparación co primeiro partido. Bueno, eu quizás creo que o máis significativo é que se ve un equipo menos ansioso, non? Quero dicir, sempre que intentou ter o balón o fixo dunha maneira máis clara, máis tranquila, non? Sempre se buscou. Tamén hai que decir que utilizou ferramentas para eso, quero dicir, para min que xogase Sotelo pois dá un manexo de balón maior, claro, ten unha capacidade de pase de manexo de balón pois moi bon. Non é o mismo, por exemplo, que se posa Fran Beltrán. Fran Beltrán ten outras características, é un grandísimo xogador que abarca moito campo, que rouba moi bons balóns, pero que despois a hora de distribuir o balón moi diferente. De feito, para min, erra un pouco aí Giraldez na hora do cambio, porque penso que o Celta necesitaba máis posesión de balón e darlle máis tranquilidade ao xogo e non intentar expoñerse. Entonces eu penso que o haber metido a Fran non é un especialista de ter o balón tampouco, si que dá moito oxígeno, si que dá moito roubo, pero creo que tiña que optar por xogadores pues, para matar un pouco o partido a nivel ter o balón nos pés e non deixarlle ao Mallorca pois que poida facernos ese tipo de contras tan perigosas e todo. Entón, bueno, sobre todo vin mellora niso. Tamén vin mellora na defensa. Hai que decir, salvo ese punto, ese gol que para min, aínda que saia Marcos Alonso na foto e todo iso, para min o fallo real está na indecisión dos casi 3 xogadores que están rodeando. Salta Javi Rueda por detrás, pero non é Javi Rueda o que ten que saltar, o que está de cara é Javi Rodríguez, e penso que debería de ser el quen salte e quen se anticipa a xogada, porque ele está de cara, pode ver todo ben e podría despexar dun modo mellor. Penso que aí o fallo está entre esos dous. Despois que digamos así que o xogador do Mallorca pasa o balón ao lado e poida rematar o compañeiro, pois xa é que vende un balón bombeado, un xogador tamén que a pasa así medio, que decir, é unha xogada bastante fortuita e moi difícil de defender, eu penso. Tamén digo, para min a clave está xusto nese salto, que sí que creo que é como que amagan os dous e deixan cómodamente saltar e pasar o xogador. Pero quitado ese erro, eu vin a defensa bastante sólida. A min gustoume Carlos Domínguez e sobre todo gustoume moito Manu Fernández. Creo que Manu Fernández ten unha cabeza moi amoblada, moi ben postiña, que pode dar máis veteranía do que pode dar o mellor algún outro, e para algún partido pode estar moi ben, aparte que ten unha gran saída de balón. Polo tanto, creo que debería de ter minutos este ano Manu en moitos aspectos,
sí que vexo mellor este inicio de temporada quizás de Javi Rodríguez, de Marcos Alonso, tamén o vexo un pouco floxo, pero este partido en concreto, ainda que saia na foto Marcos Alonso, non creo que seña culpable en nada. Creo que máis é en sí o partido porque non estamos acostumbrados a ver ese Marcos Alonso que domina tanto desde detrás e que ten tanta claridade a hora de sacar o balón ou de incorporarse e axudar no aspecto ofensivo. Pero para min a mellora está aí, de un pouco a nivel defensivo de verse máis sólidos, quitado ese punto aí que eu que digo que nos mata, e despois a hora de xogar o balón, pois ser un pouco máis pacientes e non ser tan ansiosos e tirar balos a lo loco. Creo que o Celta, a pesar de sacar xogadores que iban moi á espalda, como Durán ou como Jugulá, soupo xogar ben ao fútbol nesa primeira parte. Bueno, agora pode entrar Fernando, pero antes diso temos xa aí preparado para entrar no Bar Celeste. Volta unha tempada máis despois duns meses de verán de descanso ben merecidos. O noso amigo Mon Catalina. Mon, benvido ao Bar Celeste. ¿Qué pasa, Mon? ¿Qué tal, rapaces? Buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas. Muy bien, todo bien, escuitándoos atentamente. Aprendiendo, Nada, ¿no? Aprendiendo, como siempre. Tú sabes que siempre trato de aprender. Así es. Todo ben. Pois non, antes de que Fer entre a valorar o que dixo Mario, a túa lectura deste partido que decepcionou no resultado porque parecía que o Celta ia levar os 3 puntos e finalmente pois quedou con 2 de menos e trouxo simplemente un empate de Somoix. Sí, é verdade. Cando os empates chegan ao final e ves tan preto eses 3 puntos que bueno, que creo que o Celta non sei se mereceu, pero que fixo máis que o Xetafe na primeira xornada, pero bueno, típico partido pois como do Español, non? Hai 2 temporadas que levas a iniciativa que en 2 contras matante, pois bueno, eses 3 puntos sabían moi ben, non? Para recuperar a meta da táboa, que creo que é o lugar que debe ser o obxectivo do Celta, non? E bueno, neses fatídicos últimos 10 minutos o Celta, eu penso que se caeu físicamente, sinceramente o vexo. Creo que o erro defensivo é un erro de non poder máis, de que a cabeza quere, pero o corpo xa non? Ese erro de Marcos Alonso, de non continuar a xogada, un xogador tan intenso como a él, logo a vigilancia defensiva. Bueno, penso que eses erros non digo que sexan fáciles de pulir, porque é o gran problema do Celta, a dichosa defensa, non? Os dichosos erros de concentración que o ano pasado tamén tivo. Pero eu estou relativamente tranquilo. E diría que relativamente satisfeito co rendemento do equipo. Creo que o entorno está teño eu a sensación, o mellor é unha sensación personal, pero creo que o entorno está sendo demasiado non sei se exixente a palabra, pero sí que estamos a poñer o listón nun lugar que non corresponde. Nun lugar que non corresponde. Froito da brillantísima e inesperadísima clasificación do ano pasado. Creo que iso pode levar a equivocarnos, a que esa xente que perda o foco de onde ven este equipo, de quen é o Celta, de cal é a estrutura da plantilla, de que adestrador temos. Teño esa sensación, xa dende a pretempada asentada en determinados comentarios que lees, en conversas que tes con determinadas persoas. E se nos cargamos desta presión gratuita, creo que non hai nada positivo do que imos sacar. O Celta ten que palixar pola permanencia. Isto é así. E isto non é ser conformista, ollo. Non é ser conformista. Isto é ser realista. Porque o Celta, fixadevos os atrancos que está a ter para poder incorporar un xogador, non quero dicir semi-retirado, pero dende logo que xa probablemente cumpliu o seu mellor rendemento como é Denis Suárez, non? Os problemas que está a ter por esos problemas de límite salarial. E o Celta é un equipo que outro día, se non me lembro mal, presentou 15 xogadores procedentes do segundo equipo. Que a milagre que esteamos en Europa, pero non convirtamos a milagre nunha exigencia, non? Entón, bueno, creo que esa é a mensaxe que creo que debería ter todo o mundo en riba da mesa para lograr outra campaña como a do ano pasado ou parecida, non? Fernando.
Yo antes de hablar de esa pregunta que hacías, Antón, voy a hablar de lo que ha dicho Mon porque estoy bastante de acuerdo, sobre todo con lo Sí, del el listón. O sea, sí, de feito, gustaríame que todos falasedes un pouco sobre iso, sí. a ver, yo hace tiempo que me fui de Twitter, estoy en realmente muy pocas redes sociales, pero Fixeches ben, fixeches no ben. Sí, fixeche moi ben, no hace falta estar, no, pero es que no hace falta estar para palpar eso. O sea, realmente lo palpo igual sin estar en esas redes sociales. Entonces, claro, evidentemente, no es que me moleste, pero me da rabia y lo que dice Mon, o sea, realmente estamos un poco, yo creo que, no sé, con otro tipo de gafas puestas, ¿no? Es decir, lo del año pasado, evidentemente, pues no digo que no sea mérito del Celta, que evidentemente lo es, pero bueno, nadie lo esperaba, o sea, nadie esperaba, pero ni por asomo llegar ahí. Entonces, ahora lo que hay que hacer es, bueno, pues evidentemente seguir esa línea de juego que la estamos siguiendo. De la jornada 1 a la 2 hay un cambio claramente a mejor, ¿vale? Pero es que estoy de acuerdo, es decir, el Celta tiene que salvarse, evidentemente, con ese estilo que Claudio pues vino a implantar y que lo está consiguiendo y de forma increíble con muchísimos jugadores de la cantera, con lo cual ahí estoy totalmente de acuerdo, o sea, presión ninguna, insisto otra vez, en lo que le preguntaban el otro día a Yago Aspas, un periodista, ¿no? Le preguntaba al final del partido, bueno, es que en Vigo hay tensión, hay presión, y con toda tranquilidad dijo, no, presión ninguna, y efectivamente es que no la hay. Entonces, yo creo que a veces los periodistas también tienen culpa en eso. Entonces, claro, porque si alguien le hace mucho caso a lo que dice un medio de comunicación, que a veces, bueno, pues quiere sacar noticias de donde no las hay, pues ya vamos a por el titular fácil y hablamos de nervios en Vigo, etcétera, etcétera. Entonces, algo fuera totalmente de lugar, ¿no? Con el equipo que tenemos y con lo que, y bueno, con la trayectoria y con la historia, ¿no? Que tiene este equipo. Y ahora sí me voy a la pregunta que nos hacías antes, Antón, de, bueno, los aspectos que vi mejor, ¿no? El otro día en Mallorca. Pues uno de ellos, lo comentaba antes Mario, la tranquilidad, por ejemplo, para sacar el balón desde atrás jugado. Hubo mucha más tranquilidad el otro día que contra el Getafe. Hubo mucha más fe en lo que Claudio quiere hacer. Y bueno, pues eso se vio un poco, ¿no? Entonces ahí avanzó el Celta también, ¿no? En esa forma de jugar. Y por decir algo negativo, el tema de balones parados. Este equipo sigue sin sacar ni un mínimo fruto de ningún balón parado. Es algo terrible y es algo histórico, ¿no? Que realmente duele ver un año tras otro, ¿no? Y luego un aspecto que también tocaba Mon, que es el aspecto físico, ¿no? Estoy de acuerdo que puede ser que el calor también haya influido en que el Celta al final pues ya estaba con la lengua afuera, pero es curioso porque yo vi que un poco antes de ese final hay un momento en el que el Mallorca de repente deja de presionar y el Celta está tranquilísimamente tocando el balón en el medio del campo con un Mallorca estático, o sea, con un Mallorca que yo creo que estaba agotado. Estoy hablando de un poquito antes del final del partido. Entonces, es como que el físico fue un poco por barrios, ¿no? O sea, primero el Mallorca muestra ese cansancio, esa parálisis un ratito antes de acabar el partido y de repente pues le viene al Celta ese bajón físico, ¿no? Entonces creo que también por ahí pues vino el empate. Bueno, querendo voltar aí ao que dixo Mon, estou super de acordo porque creo que todo isto xa o vivimos. O sea, eu acórdome cando chegáramos a semifinais na UEFA e todo iso parecía que os seguintes anos había que entrar si ou si na UEFA e nunca somos conscientes do difícil que é entrar entre esas posicións. O sea, quero dicir, sempre van a haber Madrid, Barça, Atlético que van a estar nas primeiras posicións de arriba e a partir de aí, pues, tens que contar cantos entran en Europa. Entonces, o que tens que pensar é que non é que ti o teñas só que facer ben, é que algún deses equipos tamén non van ter que facer mal para pillar ti unha posición. E sempre estamos con esas cousas, hai que ser realistas, non se pode estar todos os anos pensando que se pode entrar, o sea, o que fixemos o ano pasado, pues hai que sumarlle pues que tamén tuvemos unha plaza máis de Europa, bla, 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 bueno, justo. Hai moitas cousas, pero tamén hai que decir que sí que foi meritorio noso, obviamente, pero teñense que sumar esos dous factores ou así. Cabe decir tamén que sempre o celtismo, desde que eu teño memoria, cando ganas 2 partidos eres, eu que sei, a naranja mecánica de Cruyff e despois resulta que cando perdes 2, pois xa vas a segunda división. Eu, máis, o ano pasado, acórdome algo en concreto, xa mirás que foi simplemente a venta de Tasos Dubicas que nin estaba a xogar, e o Celta estaba xogando ben, estaba o sea, collendo unhos resultados bons, véndese a Tasos Dubicas e o drama era espectacular, é dicir,
Pois habrá que mirar, había algún que decía, habrá que mirar de non descender. Eu digo, pero como que mirar? Se vamos ben na clasificación, se estamos a mitad de táboa, estamos xogando moi ben, están xogando os da casa. Quero dicir, estes temas creo que xa están, non sei, parece que veñen no ADN celtista ou non sei, pero que todos os anos é o mesmo. Entonces eu tampouco lle faigo moito caso nin as redes sociais nin a moita xente, porque pois é iso, nós entraremos en Europa pois o ano que algún o faiga mal, que nós o faigamos moi ben, e a realidade é esta, de que eu non digo, a ver, loitar por unha permanencia esta última xornada, non, pero unha permanencia sin apuros é polo que debería de loitar o Celta, é así de claro. Pero aceptando a teoría de Mon, coa que estou bastante de acordo, hai un par de preguntas nas que eu gustaríame pensar un pouco, non? Primeiro é a oportunidade que o Celta ten para crecer tanto económicamente como deportivamente, que debería ir da man unha cousa coa outra, tendo en conta que o Celta nesta ocasión, nesta tempada, vai enfrontarse a 3 competicións. E tamén me gustaría saber, porque Mon é a primeira vez que pasa polo bar esta tempada, se el pensa e se pensades que o Celta realmente a día de hoxe ten plantel como para 3 competicións, e se non é que unha falta de planificación deportiva é o que fai que o Celta teña que posiblemente sufrir para manter a categoría. Claro, é que para contestar a esa pregunta, Antón, teríame que ir á tempada pasada. Eu a tempada pasada en absoluto pensaba que podíamos ter un plantel para poder clasificar para Europa. Claro. Que pasa? Que Claudio Giraldez deulle unha volta tan profunda a trayectoria deportiva do Celta dos últimos anos, é dicir, fixo como un truco de maxia realmente. Pero o que digo é que non podemos esperar un truco de maxia todas as temporadas. Non sei. Pero non debería, entón, quen dirixe o cotarro, o clube, pois por un pouco máis de sí mesmo para que haxa un plantel para esas 3 competicións e para continuar crecendo? Esa é a miña pregunta. Sí, pero bueno, tamén podente dicir que, bueno, que os primeiros obxectivos que tiña Claudio Giraldez este ano, que era firmar a Ilaix, firmar a Borja Iglesias e máis ou menos manter o bloque do ano pasado, ese primeiro obxectivo está, insisto, máis ou menos, porque o de Fer López sí que é un golpe, e o de Alfon tamén, e a espera do que é Brian Zaragoza, que esperemos que o mellore, e debería melloralo, pero máis ou menos o bloque se mantén, non? Entón, ese primeiro desexo de Claudio Giraldez, un equipo que estivo moi no escaparate, e iso non é fácil tampouco, isto hai que poñelo en riba da mesa. Non é sinxelo manter un bloque para o ano seguinte cando ti tes o equipo revelación en riba da mesa. E aí houve moitísimas noivas este verán por determinados xogadores do Celta, non? Entón, bueno, eu creo que hai que efectivamente ser ambiciosos para tratar de reforzar o equipo e tratar de ter un equipo máis competitivos, porque este ano vai ser moitísimo máis duro. Lembremos que o ano pasado, cando tivemos eses partidos de Copa do Rei Liga, foi cando máis sufrimos esos partidos, lembrades, esas malas rachas. Sufrimos despois, justo despois, sí. Exacto, despois do partido de Madrid, aquel atraco de Madrid, veu unha crise moi profunda. Claro, se iso o extrapolamos a este ano imos ter unha liguilla Europa League que é apaixoante, pero que temos que mellorar moitísimo o feito ano pasado neses tramos de 3 días, se non queremos estar abaixo, non? E obviamente, nun equipo tan novel, nun equipo que vai estar nunha competición nova, onde hai que facer viaxes novas, viaxes lonxes, evidentemente, aquel que crea que en Liga non vai pasar factura, penso que non sabe o que é o fútbol. Porque pasa factura equipos como Betis, equipos como Villarreal, que teñen uns xogadores e uns orzamentos que están a anos luz do Celta, a nós, que somos debutantes nisto, que estamos, asomando as orellas por Europa, evidentemente nos vai pasar factura e temos que estar preparados para iso, non? Por lo tanto, eu creo que eu pensaba a principio de tempada que estes 4 primeiros partidos embalaídos tiñan que ser a cara de can para o Celta, porque é un botín que temos que sacar a meirande parte de puntos posibles para logo non sufrir eses atrancos, non? Certo é que Giraldez está a amosar unha capacidade para xestionar as 25 pezas que ten realmente fantástica, non? Porque realmente hai 2 tempadas que eu non acerto un 11 titular, non sei vos.
pero é moi complicado, non? Ten a todo o mundo enchufado, ten a xente, bueno, pois creo que nos adestramentos hai verdadeiras piñas a nivel de intensidade, porque todo o mundo, salvo Idú, Cervi e Mar Vidal, están metidos na dinámica do primeiro equipo, non? Ese mañán vemos, pois non sei, a Miguel Román como titular ou a Sotelo ou a Damián no medio do campo, ninguén se va a sorprender, porque é o sinal de adestrador que ten Giraldez, non? Por lo tanto, eu o que quero é mandar unha mensaxe de cordura, de sensatez e de comprensión para Giraldez e para o Celta, non? Que a Liga vai ser dura e que imos pasar por atrancos porque hai unha carga de partidos moi grande e un equipo novel nestas lides, non? ¿Quién va? Mario, ¿hablo yo? Sí, fala ti. Pues a ver, yo creo que no, sigo diciendo lo mismo, no hay plantilla para 3 competiciones. Ahora mismo, también tengo esperanza de que de aquí a final de mercado, aunque Garcés diga que está cerrada la plantilla, yo no me lo creo, yo creo que va a haber movimientos. Creo que algo mejor se hará esta plantilla. A día de hoy no, y evidentemente jugar Europa League va a pasar factura seguro, por mucho que rote Claudio Giraldez, que rotará. Sí que pasa, ¿no? Son viajes, bueno, al final es un tema psicológico también, no solo físico. Y yo creo que sí que va a acusarse. Y luego un poco, contestando un poco lo que decías tú, Mario, de que evidentemente el año pasado, entre que la 7ª plaza se abrió para Europa, que otros equipos que no contaban fallaron, ¿vale? Eso me recuerda un poco a cuando Lotina metió al Celta en la Champions, ¿no? Lo metió porque, si no recuerdo mal, el Valencia, pues dio un bajón en las últimas jornadas terrible, y eso no es que le quite mérito a Lotina, pero realmente ayudó a que el equipo fuera a la Champions, y bueno, luego pasó lo que pasó al año siguiente. Entonces, evidentemente hay factores que no quitan mérito al Celta, pero que lo aupan a una plaza en la que nadie se veía, ni el más optimista, con lo cual, pues ahí te doy la razón. A ver, a pregunta de si temos un plantel como para competir en 3 competicións é un pouco relativa, non? Porque digo eu, para competir a que nivel ou como? Quero dicir, as primeiras a ronda previa creo que son 8 partidos, 4 na casa, 4 fora, e hai rivais máis que asequibles que se poden ganar e todo iso. Aparte, creo que son rivais asequibles, pero donde ademais temos o plus, donde podemos mirar, o sea, hai que mirar o modo positivo de que podemos formar os rapaces que temos, que non hai que olvidar que temos un plantel moi novo e que lle vai vir moi ben todo isto de Europa, todo isto de máis partidos, todo isto de que todo o mundo poida participar incluso máis. Para min o ano pasado, por exemplo, Damián xogou moito menos, obvio, tuvo do pai, tuvo moitas cousas por aí, pero quer dizer, para min xogou menos incluso do que debería, porque a min é un xogador, bueno, que especialmente me gusta, pero creo que o que hai que pensar en competir de non baixar o listón aí na Liga, competir a fase de grupos cos rapaces que se teña rotando e co que se poida, quer dicir, non ter medo de meter a ningún rapaz, e se non se pasa de fase de grupos non pasa nada, pero deberíamos de pasar, eu creo. Quer dicir, en a Copa tamén facer o mellor plantel, o mellor papel posible, pero quer dicir, penso que non lle hai que dar moita volta, o sea, se despois se pon a tiro realmente como aquel ano chegamos a semifinais e todo iso, pois sí, aí podes apretar e intentar ganar un título o que seña. Se desde o principio queres abarcar demasiado, eu penso que aí sí que ven o problema, non? É dicir, non me quero imaginar a Coudet xogando 3 competicións, porque con que xogaría 12, 13 xogadores, acabarían queimados a mitad de temporada. Claudio, pois, é o que ten, que é valiente a hora de meter rapaces incluso do B. O ano que salvou o equipo, aí o puxo, o sea, salvándonos as castañas, meteu a Hugo, meteu a Damián, meteu o seu sistema, e non ten medo a iso. Entonces, temos equipo para estas competicións? Sí. Para quedar moi arriba? Pois non sei como faremos. Creo que sí que o Celta vai competir, e creo que sí que o Celta nestes 2 primeiros partidos relativamente compiteu, a pesar desos fallos que quizáis se ve, pois, que falta pois un pouco de rodaxe e de que temos rapaces moi novos. Eso non hai que quitalo nunca da cabeza, porque seguimos con un equipo moi novo. É un pouco que di aí en absoluto. Imos aproveitar moito as 3 competicións para forxar un bloque ainda mellor que o ano pasado, especialmente, sobre todo,
a nivel mental. Sí que vai ser preciso. Falaban antes no chat, non lembro quen, de Denis Suárez. Penso que tamén Mon falou da dificultade de traer a Denis Suárez. Como vedes esa historia de Denis Suárez voltando o Celta pois despois de sair do xeito en que saiu? A ver, eu penso que por perfil é a peza que levo tempo dicindo, é a peza que creo que o Celta precisa, non? Ese xogador de capacidade de decisión en línea de 3/4, non? De último pase, un Iago Aspas, evidentemente salvando a enorme distancia que hai, un Iago Aspas a nivel de calidade, non? De construción de xogo de último pase, porque o Celta non ten ese perfil. Non ten xogador non ten un 10, ou un xogador de bo pé, non? En línea de 3/4. Ten outros perfiles e incorporou físico como Leis Moriba, incorporou desborde con Brian Zaragoza, en teoría incorporou tamén xogo de espaldas con Jutla, pero non temos ese perfil de xogador pasador, non? De lanzador dos laterais amplos, como que fixo outro día Sotelo, que pode ser unha alternativa, ese pase entre líneas a Javi Rueda, que foi fantástico para lanzar ese sistema de carrileiros que ás veces temos fora de casa, non? Por lo tanto, como perfil, creo que é interesante. Agora ben, eu teño moitísimas dúbidas de que poidamos recuperar a mellor versión de Denis Suárez, non? Porque a cantidad de problemas físicos que tuvo este home nos últimos anos súmase o feito de que dá a sensación de que perdeu chispa, non? E non ven a xogar de dobre pivote, ven a xogar de interior, ven a xogar nun espazo onde recibir de espaldas vai ser máis difícil. Bueno, creo que a súa mellor versión xa pasou, non? Evidentemente, se recuperamos a versión do Denis da última campaña aquí, estaríamos ante un grandísimo fichaxe, non? Pero teño moitas dúbidas de que sexa un xogador que poida dar o seu mellor nivel, sobre todo porque eu creo que hai xogadores en segunda división ou noutros mercados que creo que poderían ser moi aproveitables para o Celta e non estar sempre intentando, bueno, pues recuperar perfis de xogadores cuxos mellores momentos xa pasaron, non? Pero bueno, veremos. Eu confío plenamente na capacidade de Giraldez para elexir, para tomar decisións. E, evidentemente, a confianza, se el considera que pode ser un xogador que pode aportar na plantilla, por a miña parte, a confianza é total e absoluta. Eu non vexo mal a incorporación de Denis, sinceramente. Tamén depende, pois, claro, por moitas cousas, quer decir, depende do salario, depende de como veña el, depende de unhas cuantas cousas. Está claro que ven aí de ter lesións que non ven do mellor modo, pero si é o que falaba Mon, o sea, que penso que é o perfil necesario, non? Entonces, supoño que non se queren arriscar ou que queren buscar algo. Por eso tamén sonou un pouco Iker e por eso sonou algún nome por aí, a pesar de non dar o rendemento Iker, por exemplo, ou así. Penso que ao mellor prefiere, como é, malo conocido que bueno por conocer, que, bueno, aí sí que son un pouco máis arriscado e tamén creo que, como Mon, que hai pues, moitos mercados, segunda e mercados de fora, que hai xogadores máis que interesantes. Claro, o tema é que supoño que Denis inicialmente saldrá por unha cantidad mínima, saldrá a custe cero ou saldrá por unha cantidad moi pequena. Eso, claro, supoño que é o que lle interesa tamén ao Celta, pues, de perfil de xogador con bo último pase, porque é o que necesitamos, perfil de xogador xa experimentado na Liga, e bueno, pues un xogador que xa ademais seña conocido. Entonces, pues bueno, se encima sale gratis, pues xa é o que busca realmente o Celta. Eu sigo de dicir que eu tamén arriscaría e buscaría un perfil. Hai perfiles de xogadores por aí adiante que son maravillas xogando o balón, tendo o último pase e que, bueno, tamén, claro, os períodos de adaptación, estas cousas, pues sempre xogan en contra, pero bueno. A min, Denis, en principio, é un perfil que sí que me encaixa e que se non, quer dizer, se lle facemos un pouco o contrato Marcos Alonso, de un ano e se non rinde, pois cada un polo seu lado, e se rinde sempre se pode renovar e quedar aquí, pois podría ser unha boa opción. Y desde luego que venga alguien con balón parado, y creo que Denis ahí en esa faceta también nos ayudaría, ¿no? Alguien que aproveche la multitud de balones parados que tiene el Celta y la multitud de balones parados que tira a la basura, es que es terrible, y por ahí se nos van
se nos van muchos puntos, estoy seguro de eso, además. Porque co balón parado temos, o sea, un hándicap tremendo a favor e en contra, porque quero dicir, a favor non marcamos un gol a balón parado nin, vamos, nin que se lle asome, e en contra somos unha banda defendendo. Entonces, Sí, sí. penso que Todo tamén en eso contra, todo en contra. Imagínome que será moito tamén de traballar ese tipo de situacións, o sea, Claudio traballa moi ben a saída de balón, traballa moi ben a posesión, pero pues, precisamente non traballa esos, bueno, non sei se os traballa, o sea, estou falando por falar. Me imagino que sí, pero quero dicir, en muchos casos non le hacen. Que non hai moita situación desta, pues como o gol que nos marcaron outro día, que meten un balonazo por arriba e teñen que saltar 2 ou 3, o que teñen que saltar é desfacerse as cabezas e fai falla, pero non pode un tío en medio de casi 3 paisanos baixarlle un balón a un compañero, o sea, é de risa e menos dentro da área. E sobre todo, outra cuestión que eu botei de menos outro día en Mallorca, non? Que como o Getafe, eu non quero parecerme o Getafe, obviamente, non quero dar esta mensaxe, ni moitísimo menos. Pensamos igual. Pero ninguna cousa nin outra, por favor. Outro día o Getafe, dende o minuto 60, era desesperante estar en Balaídos. De feito, cantamos outra, porque o tempo efectivo que houbo do minuto 60 ao 90, que foron 10, 12, 14 minutos. Quero dicir, cando o Getafe vai por diante no marcador, se nota no ritmo de xogo, non? Pero iso do tempo perdido solucionábase ben, como dixo Mister Asubí unha vez. Sí, tempo corrido, está claro. Tempo parado, xogando os minutos que hai que tal, acabouse a película. Sí, pero mentres non haxa vontade, ou senón descontar 20 minutos, como hai uns anos que parecía que había vontade por parte dos árbitros de descontar se facía falta 15 minutos, pero non volveu esa norma que houbo aí 3-4 temporadas, non? Pero o que quería dicir é que non podemos estar no minuto 85 mortos de cansancio e non tirar un balón fora e tirarnos ao chan e que entre Ernesto con Edu, co médico, con Cota e parar un pouco o xogo, non? Temos que tratar de intentar xogar as nosas bazas tamén. Porque somos moi tenros nese sentido, non? Non digo converternos no Xetafe, pero tampouco ser os máis honestos do lugar, esperar a que nos empaten desa maneira, non? E botei un pouco de menos esa capacidade dos máis veteranos, sobre todo, mellor, Marcos Alonso, Iago Aspas, xogadores xa máis curtidos, de manexar un pouco o tempo en favor do Celta outro día, sobre todo porque o cansanzo físico era máis que evidente nos nosos xogadores. Sí, claro. E aí, Mon, hai varias cousas. Primeiro, dende o meu punto de vista, penso que é moi triste que se teña chegado a esta situación no fútbol na que teñamos que estar a falar de que hai que perder tempo, e ir como matando o reloxo, como se di en inglés, e tal. E outra cousa que a mí me parece lamentable é que en agosto en Mallorca se estea a xogar un partido ás 5 da tarde. Penso que houbo moitas críticas nas redes sociais polas palabras de Claudio Giraldez e eu creo que tiña absolutamente toda a razón. El non dicía que o Celta empatara o partido pola calor, pero que sí dicía é algo que todo o mundo sabe, que é que en Mallorca ás 5 da tarde en verán non se pode xogar un partido, pero por baixo ningún concepto. O que pasa é que, claro, xa sabemos por que esas cousas ocorren e a importancia dos mercados internacionais nesta liga, non? Pero a min pareceme moi triste que o fútbol teña chegado a esta situación na que pois o Getafe fai o que fai e despois pois, os equipos teñen que sentirse mal por non facer algo semellante. Pareceme unha cousa verdadeiramente lamentable deste fútbol moderno. E non digo que non se fixese con anterioridade, pero dame a sensación de que nestas últimas décadas isto está a irse das mans realmente do fútbol actual. Sí, yo estoy de acuerdo. Din por aquí no chat, falan de Hugo Sotelo e de se pensades que esta a ser a tempada de Hugo Sotelo. Esa tempada na que Hugo Sotelo vai a explotar do xeito na que, pois, por exemplo, Gabri Veiga o fixo no seu momento e despois venderon o fútbol árabe.
Bueno, yo creo que hasta ese nivel no creo. Es decir, al final Hugo Sotelo estuvo un poco desaparecido también porque jugó poco la temporada pasada, no jugó tanto como parecía. Entonces, bueno, hombre, yo espero que evidentemente sea más regular y se le vea más, pero de ahí a, bueno, a decir que de repente de un año para otro Hugo Sotelo pues va a ser la nueva perla del Celta, me parece pronto para decirlo, ¿no? Entonces, llevamos 2 jornadas, no se puede hablar ahora de ningún balance. Yo creo que hay que esperar a verlo más. Bueno, a ver, Sotelo obviamente é un dos canteiráns con máis teito. O tema é, a donde vai a chegar? Pois dependerá del, dependerá do traballo, dependerá de moitas cousas. A mí é un rapaz que a nivel técnico e a nivel visión pareceme un privilexiado. O tema é que é o que digo. Sotelo cando xoga máis retrasado crea moito máis que cando xoga máis adiantado. Quero dicir, Claudio utilizou no últimamente ata casi de media punta ou prácticamente algún partido de media punta e fixo xogar aí. E xa o ano pasado en certos partidos facía como digamos, poñía un pivote con 2 medias puntas por diante e cando lle tocaba girarse, facer ese xogo de espaldas e todas esas cousas, Sotelo é que o fixo mal, pero porque non é o seu sitio. Precisamente este último partido fixo uns cuantos pases espectaculares desde atrás, aparte rompendo liñas, deixando compañeiros en moi boa posición, etcétera, pois porque está desde aí e desde atrás ve moi ben o xogo, el ten esa capacidade de dar un pase moi lonxe con unha precisión bárbara. Entonces, eu creo que é unha pena que el a nivel defensivo non fose un pouco máis sacrificado e non fose un xogador máis con máis chispa, con máis carácter, porque penso que, vamos, sería pois un estilo Pirlo, un estilo Chamalla X, un desos xogadores que pode xogar nesa posición e mover o xogo el solo como lle dá a gana, porque Sotelo ten esa capacidade. O tema, pois que claro, faltalle ese pouquiño aí a nivel defensivo que moitas veces pois faiche dudar e tes que meter un xogador ao seu lado pois dun perfil máis defensivo para non perder moito aí nese mediocampo e quizás ás veces podríamos velo de pivote defensivo ao lado dun xogador máis creativo, bueno, ou ese Moriba Sotelo pode ser unha das parellas este ano que máis alegrías nos dé, vamos. Sí, a ver, Sotelo, claro, xa leva anos no primeiro plantel, pero temos que pensar que só ten 21 anos todavía, moi novo todavía, é dicir, no, 22 xa ou non? Creo que tiña, bueno, 21, 22, eu creo que ten 21, pero bueno, non se fala de memoria, pode ser que xa cumprira os 22. Pero que, a ver, coincido moito co que dicides, sobre todo co que expón Mario aí na súa última intervención, penso que o gran debe de Hugo Sotelo está sen balón, non? Porque con balón, efectivamente, estou moi de acordo en que a min gustame no principio da saída, é dicir, de 6, por esa capacidade que ten el de xirar o xogo, que é unha das cuestións importantes no xogo de Claudio Giraldez, de mover o rival, neses partidos, sobre todo en balaídos, onde se nos pecha o rival e hai que estar movéndoos constantemente, desgastándoos, esa capacidade que ten el de facer un cambio de orientación de 30 metros, penso que xunto con Ilais Moriba, que tamén ten un moi bo desplazamento, pero son os dous únicos xogadores que realmente están capacitados para facer isto, non? Agora ben, as eivas de Sotelo están aí tamén. As eivas de Sotelo, sobre todo sen balón, para un equipo de tantísimo dominio como Celta, que vai tan arriba como Celta, nas transicións, con Sotelo no campo sufrimos moito, e isto hai que recoñecelo tamén. Entón, claro, depende do plan do partido. Eu creo que Giraldez vai optar por Sotelo ou por outro pivote dependendo do plan do partido que teñamos. Se temos claro que imos ter o balón prácticamente os 90 minutos, pode ser unha opción, non, para mover, pero tendo en conta que temos que equilibrar as vigilancias defensivas cun xogador que teña moitísima máis capacidade no replegamento, non? Porque Sotelo aí sufre. Sotelo non é un xogador de cortar liñas con físico, non é un xogador de presencia, non é un xogador de replegamento potente. Entón, aí podemos perder moitísima forza tamén, se poden ir puntos por aí, non? Sobre todo porque se xoga con Ilais Moriba é un xogador tamén que lle gusta chegar á área, é dicir que
hai que buscar un equilibrio entre as pezas, non? Efectivamente, sí que pode ser un xogador perfectamente aproveitable, pero eu son consciente de que ten determinados defectos todavía por pulir, porque é moi novo, que fan que non vai a ser titular indiscutible, creo, nesta tempada. Non vai ser un Iago Aspas ou un Marcos Alonso ou un xogador que prácticamente acumule todos os minutos, non? E sobre todo no medio centro, porque este ano hai unha competencia feroz nesa posición, non? Porque a pretempada de Miguel Román tamén nos fai ter moitas esperanzas en que poida ser un xogador que sume con características un pouco distintas ao Sotelo, pero é un xogador que creo que pode estar a un nivel similar ao do resto dos seus compañeiros, non? Teño que preguntarche, Mon, por Fran Beltrán, evidentemente. Como ves a situación de Fran Beltrán, a súa renovación, non renovación, a necesidade de que continúe? Hai moita xente que di que non. Bueno, como está dende o teu punto de vista a situación dese Fran Beltrán que tanto ti como a min, como a Fer tamén e outros clientes do bar, pois moitas veces Sí. falan dende un punto de vista moi positivo de Fran Beltrán, pero tamén hai unha gran vaga de celtismo que está máis ben en contra del. Sí, Nesta situación da renovación. Eu teño a sensación de que cada vez somos menos os que pensamos que Fran Beltrán é unha peza indiscutible e indispensable no Celta. Quizáis unha das 5 ou 6 pezas máis importantes deste equipo. Eu vou no defender ata o final porque me parece un xogador dunha importancia capital. Pois os defectos, evidentemente, non un xogador que vai a poñer un pase de 35 metros, como pode ser Sotelo, esa capacidade non a ten, pero ten unhas virtudes que, bueno, que se expusemos 40 veces en bares precedentes e que creo que todo o mundo coñece xa, non? Entón, creo que é o xogador que máis equilibrio dá no centro do campo. Creo que o Celta, as mellores versións do Celta, case sempre, evidentemente non sempre, pero case sempre, agora virá un no chat, non, é que en febreiro aquel partido obvio, vale, evidentemente. Pero creo que non máis marcou fácil... o gol do 0-2 en Mallorca. Creo que é máis fácil atopar unha boa versión do Celta de intensidade, de control, de dominio, de, sobre todo, capacidade de recuperar rápido o balón, que é o que nos aporta Fran Beltrán. Cando perdemos o balón, ese xogador que é capaz de tirar para arriba o equipo, de ser moi agresivo na presión e na recuperación, non? Esa capacidade que ten el de abrir pases, de cortar líneas de pase do rival. Para min fai un traballo oscuro fundamental no Celta. É un perfil que non temos, un xogador que, así como creo que Sotelo pode ser sustituído en algunhas facetas por Ilaix, que Miguel Román tamén pode ser sustituído por Damián e viceversa, creo que determinadas cuestións que nos dá Fran Beltrán, só Fran Beltrán non las pode dar neste plantel. É a miña opinión e a manteño e manterei sempre, non? Por lo tanto, creo que é indispensable. Que pasa? Teño a sensación de que en algunha parte do celtismo xogadores que levan determinados anos con nós, chega un momento en que nos aburrimos deles. Queremos caras novas. Ainda que a cara nova sexa Cervi, ou ainda que a cara nova sexa De la Torre, ou Carles Pérez. Claro, queremos caras novas, non? Evidentemente, dirá algún, non, que de Iago Aspas non nos aburrimos. Lóxico, claro. Pero non hai que ser Iago Aspas, creo, para ser un xogador que pode estar 6, 7, 8 temporadas nun equipo e ser recoñecido, non? E non tan infravalorado como creo que Fran Beltrán está en certa parte do celtismo. En relación á información, eu creo que non vai renovar, lamentablemente. Eu a información que teño é que as negociacións están completamente paradas, que non hai oferta de renovación, que Fran Beltrán está nunha escala salarial media no Celta e que el, despois de tantas tempadas, non quere estar na primeira escala salarial, non é esa a demanda do seu representante, que creo que Juan Sánchez, se non me lembro mal, pero sí quere estar na segunda escala salarial do Celta por rendemento e por minutos xogados, non? Esa é a demanda. Non vou entrar se é justo ou non, porque iso son cuestións económicas que tamén ten que encaixar o Celta, pero creo que é unha demanda lícita, é unha demanda apoiada en rendemento, en datos, non? Por número de partidos, por importancia para todos os adestradores que estiveron aquí, pero a situación é que a día de hoxe a situación está totalmente parada e xa sabedes que o Celta con xogadores que chegan ao último ano de contrato, pois o medo que teño é que de aquí ao vindeiro luns podamos levar unha sorpresa, non? Esperemos que non. E que non queda moito tempo.
Pois ao meu xuízo, Fran Beltrán creo que ten como a balanza tanto para un como para outro, que decir, hai dous grupos, os de odio e os de acérrimos, non? Ou algo así. Eu creo que estou un pouco no medio. Creo que Fran Beltrán é unha ferramenta, como a outra, quer decir, os xogadores vexos como iso, non? Ferramentas para o entrenador. E creo que Fran Beltrán ten unhas características que non ten ningún outro medio centro, que é esa capacidade de roubo, esa capacidade de traballo, de abarcar moito campo a nivel presión, a nivel facer presión ao rival, pero claro, que pasa? Que o mellor, pois, seguramente en certos partidos, cando o Celta ten que apretar, recupera, ten que xogar o balón, pois sí que Fran Beltrán en moitos aspectos sí que, por exemplo, é un xogador que dá demasiados toques co balón, creo que ralentiza moito o xogo, creo que moitas veces tamén non dá ben os pases, refírome que non dá ben os pases porque é como que utiliza os pases sempre de seguridade e nunca arrisca un pase un pouco máis hacia adiante para darlle ao compañeiro un pouco de ventaxa ou iso, sempre dá pases demasiado OP, digamos así, demasiado sencillos. Entonces, claro, por eso hai veces que a xente o crucifica. Pero claro, hai que ter en conta tamén de que é un perfil de xogador que ten que facer iso. O sea, roubar rápido, tocar o balón rápido, que igual ás veces sí, pero, por exemplo, outro día critícano porque fai unha carreira de non sei cantos metros e non acaba decidindo. É que non é o seu traballo, nin traballa iso, nin tal, o sea, si marca que vende unha xogada na que roba, tira unha parede, se vai, e logo tens que definir, pero que queremos? Un xogador de 110 millóns de euros. Exacto. Entonces, claro, o tema calé, que pues, seguramente Fran, como por exemplo Williot, que os poño así un pouco para comparar, digo, son xogadores tan específicos nos seus traballos que teñen unhas características tan específicas que dependendo contra que equipo xogues van a destacar máis ou menos ou van ser máis útiles ou menos para ti. Está claro que para min Fran Beltrán a día de hoxe pues, tamén é fundamental. O tema non é quedarse casando, quer decir, que vas a ter o balón todo o tempo nos pés, pues prefiero ter a Sotelo, prefiero ter a Damián, que vas a ter que correr e abarcar moito campo e presionar moito porque ao mellor pues, queres. Por exemplo, para min, eu creo que contra o Betis e contra o Villarreal debería xogar Fran Beltrán, sí ou sí, pero o meu juicio é a miña... Pero aquí, Mario, eu creo que o tema que temos que ver é, porque evidente, estou moi de acordo co que dis, non é un xogador de cruzar líneas de pase, de darlle o balón ao xogador de línea de tres cuartos, de facer esa capacidade que ten outros xogadores, incluso Marcos Alonso ten máis capacidade que él para facer isto, incluso Javi Rodríguez nesa saída de pelota, non? Pero que claro, ese xogador sería Zubimendi. O Celta non pode aspirar a un xogador así. No, claro. Entón, eu creo que temos que ser o suficientemente intelixentes como para pensar que xa é moitísimo máis económico a nivel de proxecto, a nivel de rendemento, renovar a Fran Beltrán nas cantidades nas que poidamos, evidentemente non digo 5 anos e cobrando de Iago Aspas, porque o Celta ten que ver polo seu, pero o Celta non vai poder firmar un xogador no mercado desembolsando o que pide Beltrán por renovar dese perfil. É un xogador que che vai cumplir no 80% dos partidos. Entón, creo que o Celta debe ser o suficientemente inteligente como para facer este plantexamento. E non logo, por desfacerte de Fran Beltrán por 4 duros, incorporar un perfil que o máis probable, sendo o Celta, saindo ao mercado como Celta, como marca Celta de Vigo, o máis probable é que o xogador que adquiras vai ser máis caro e é moi difícil que che dea un rendemento a nivel global coas súas eivas como que che dá Fran Beltrán. Totalmente de acordo. Hai cando de voto de menos algunha fichaxe tipo Lobotka ou tipo algo así, de que arrisquen un pouco, pillen un chaval sub-20 dunha liga aí tal, e que arrisquen un pouquiño, así que busquen un perfil que o mellor lle poida dar pues, ese xogador que en X tempo vai a ser moito máis notorio e que sí que vai valer moitos máis millóns, pero é o que falamos, o sea, o Celta ten X nivel e pode adquirir X xogadores e de aí pues, non vamos a sair. Vamos a ter sorte nalgúna fichaxe que destaque e que a rompa e a poidamos vender ou que se quede aquí o tempo se quere tal, pero vai ser moi difícil. O sea, penso que estou de acordo que Fran Beltrán pues, ten un nivel adecuado para aquí coas características que ten, porque se tuvera aparte das características que ten ese, por exemplo, ese pase que ten Sotelo, pues non estaría xogando aquí. Así pero es que luego hay otra cosa hablando de pases. Cuando habla la gente de pases inútiles,
cuando Fran da esos pases, entre comillas, inútiles, el resto del equipo se está ajustando. Es decir, son pases no tan inútiles. Son pases que hacen que el equipo respire y se coloque bien. Entonces, no siempre hay que buscar el pase definitivo, que sea un pase que muchas veces todas las televisiones. Sí, claro, ahí depende. A verdad que sí que yo, cocina bastante, pero bueno. Evidentemente, cada pase hay que analizarlo, pero hablo en general. La sensación que yo tengo. Hombre, algún pase va a fallar, evidentemente. No, pero no digo fallarlo. Es decir, cuando se da un pase que dice, no, pero es que ese pase no vale para nada. Bueno, pero es que en esos segundos, en ese pase, el resto del equipo se ha colocado, se ha ajustado. O sea, no digo que siempre pase, pero muchas veces es así. O sea, aquí viene el tema de la ansiedad, de querer ya que todas las jugadas, todas las acciones sean pues para gol, para ganar 5-0. No, claro, es que hay que... Es otro fútbol que no se ve y hablamos... E o mesmo, Fer, e o mesmo con pases hacia atrás. Moitas veces, moitas saídas do Celta pola banda contraria veñen dun pase atrás de Fran que permite sair polo outro lado. Iso hai moita xente que non o ve, porque a xente quere... Como teño un detrás de arriba baixo, que tira para adelante, todo el rato, tira para adelante. Quedou no Celta de Camilo, de Jimmy Hagan, de Baltazar, de Amarildo, de anos 80, non? E o fútbol cambiou moitísimo. Entón, eses inicios, evidentemente, insisto en que son consciente de que Fran Beltrán ten carencias, obviamente que ten carencias, pero a mí o que me molesta son determinadas críticas a Fran Beltrán que en realidade son virtudes do xogador, que non son defectos. A mí dime que non chega a balos por alto porque mide un 70. Perfecto, evidentemente non é un xogador de presencia física, iso non o vai ter nunca. Ou dime que non chega o suficientemente arriba, que non un box to box, perfecto. Pero esas xogadas nas que o xogador recibe, xírase, dá o pase atrás para habilitar un tercer pase, sair por outro lado, que é o que ten que facer un medio centro, que a xente o critique, a min dame moita coraxe e moita rabia. Neso estou de acordo. Quizás eu digo máis cando estamos un pouco máis arriba, non 3/4 casi, pero cando estamos aí cerca desas líneas, aí é onde máis lle costa e aí é onde, claro, eu digo que aí é onde penso que tamén en parte que creo que sí que ten a capacidade, pero que pode ser máis unha cuestión de confianza ás veces incluso. Pero bueno, refírome máis a esa parte. Despois, o tema é que hai moito rapaz novo e moita xente por aí pues, que debe de xogar moito a FIFA e pensa que que luego, que dos pases e os mete ali ao lado da portería e xa está, ¿no? Sí, luego tres cositas más rápidas, ¿no? Tres puntualizaciones más sobre Fran Beltrán. Primero, el disparo. A esto que estamos hablando se le une el disparo que tiene. Para mí tiene un buen disparo Fran Beltrán. A pesar de que evidentemente muchos goles no marca, pero tiene ahí una virtud, ¿no? Evidentemente la jugada de Mallorca, ya lo hemos dicho, no es una jugada en la que él tenga que pues, terminarla bien. Ya bastante hace en esa jugada, es decir, ya bastante hace con llegar a donde llega y al final tira, porque tira, aunque de esa manera. Y luego lo que comentabais, creo que antes, ha jugado, creo que con el Celta ha cambiado de entrenador muchas veces en los últimos años y Fran Beltrán, aunque ha habido una época en la que estuvo un poco desaparecido, que hasta se pensó en su salida, pero al final ha acabado jugando con todos. Con Benítez. Bueno, sí. Incluso un poco antes, creo que también había pasado una mini crisis que bueno, le preguntaban mucho, ¿no? ¿Qué es lo que iba a hacer? Pero que en definitiva acaba jugando con muchos entrenadores muy diferentes, ¿no? Hasta que el Celta ha encontrado a Claudio. Entonces, bueno. Para min eso, Fernando, é unha das súas virtudes é a súa capacidade de adaptación a diversos adestradores e sistemas, porque non todos os adestradores xogan do mesmo xeito e prácticamente todos os adestradores ven cousas positivas en Beltrán. Cabe decir que o sistema de Giralde para min non lle ven ben a Fran, o sea, quer dizer, non lle fai favores, o sea, Fran sendo pivote único por detrás de dous volantes sería o ideal para él, o sea, Fran corrixindo erros dos compañeros sempre destacou moito máis cando está de pivote único, pero bueno, oye, así xogaba no Rayo, no Rayo. Sí, correcto. No Rayo xogaba así e cando chegou o Turco Mohamed a primeira tempada, el xogaba de único pivote e fixo un correcto. Esa primera vuelta de Fran Beltrán fue un espectáculo absoluto. De hecho, el primer partido, yo siempre lo destaco. O sea, yo me enamoré de Fran Beltrán en la jornada 1 contra Atlético de Madrid, estando Mohamed de entrenador. Es decir, yo no conocía de nada a Fran Beltrán, sabía que era jovencísimo y ese día Fran Beltrán jugó como si llevase en Vigo toda la vida. O sea, siempre lo recordaré. Incluso daba pases más hacia adelante de lo que es normal en él. ¿Cuál edad que tenía? Sí, nada, era un niño. Y yo dije, Dios, ¿quién es este jugador? O sea, la soltura en esa jornada 1 contra Atlético de Madrid fue tremenda y ahí ya me enganché. O sea, yo me enganché a Fran Beltrán en ese primer día. Era un primer partido y era pleno verano aún.
Di Martín aí, Fer, que ao final o problema con Fran de cara a renovación é 100% salarial. Non sei se estás de acordo con iso, pero sobre todo a min dame a sensación de que o Celta leva moito tempo sendo moi pouco transparente coas cuestións económicas. A ver, salarial, claro, prácticamente calquera renovación é un tema salarial, ¿no? Pero, claro, o tema aquí é se o Celta está a calibrar ben as demandas da axencia de Fran Beltrán, non? Se está a ser xusto en relación aos emolumentos que perciben os seus compañeiros, non? Porque eu a información que teño é que el demanda, ou a súa axencia demanda, ter do segundo escalafón do Celta, aducindo ou alegando estes méritos que estamos nos a subliñar de Fran Beltrán. Creo que son bastante lóxicos, teño a sensación, non? Para chegar a unha renovación. Unha renovación que creo que estaría ao redor de 3-4 anos como mínimo, porque Fran Beltrán ten 26 anos, se non me lembro mal. É moi novo todavía. Os mellores anos de Fran Beltrán probablemente estean por chegar. Entón, claro, o Celta ten que calibrar aquí se realmente a relación calidade-prezo desta operación é beneficiosa ou non para o Celta, porque canto pode costar un xogador adaptado, un xogador comprometido tamén, por non falar desas cuestións tamén, que é o capitán, que a nivel de vestiario está a funcionar moi ben, está adaptado ao xogo, que está adaptado á terra, que está, bueno, todas esas cuestións intangibles que ás veces xogadores como Suedber ou xogadores como Carles Pérez ou outros tantos non se amoldan. Canto pode custar a nivel de prezo e cal é o risco que corres ao ir ao mercado en busca dun xogador que che poida dar isto, non? Entón, se o Celta cree que por eses centos de miles de euros anuais convén desfacernos dunha peza tan importante, non só no presente, senón nos últimos anos do Celta, para min, dende a información que teño e como espectador, creo que estamos a cometer un erro enorme. Un erro enorme. Pero bueno, veremos. Sí, la implicación fuera del campo es evidente de Fran Beltrán y eso al final, pues yo creo que suma. O sea, es un jugador más vigués, casi diría que algunos. Entonces sí que eso me parece importante a la hora de saltar al campo y sentirte muy jugador del Celta, muy vinculado con el Celta. Pois se vos parece, hai algunha pregunta máis por aí que teño que chegar a ela do chat, pero vayamos coas puntuacións, non, deste partido. Mallorca 1, lembrade que facemos 5 puntos pro mellor xogador, 3 pro segundo e 1 pro terceiro, e non hai por que dar todos os puntos. Pode quedar en branco algunha desas categorías. Hai alguén que desexe comezar? Venga, empiezo yo. Yo voy a dejar vacante, desierta la plaza de los 5 puntos. No voy a dar 5 puntos a nadie por este partido. Voy a empezar por abajo. 1 punto para Radu. Estoy empezando a verlo. Ya lo empezamos un poco a ver el otro día. Me parece que, bueno, que ya se está mostrando un poco más. Ya sacó un poquito más la cabeza y, bueno, ahí le doy por eso le doy 1 punto. Y 3 para Javi Rueda. Me parece, bueno, pues realmente romper ahí una barrera, ¿no? Debutar con ese gol, un poco quitarse también de encima esa pequeña presión, si es que la tenía, y soltarse, ¿no? Soltarse como se soltó en ese gol, que puede parecer fácil, pero no lo es. Ese remate en ese momento con el portero saliendo, que convierte además en un error del portero ese gol también. Entonces, bueno, tiene mérito la jugada de Javi Rueda y la ejecución. Así que 1 punto para Radu y 3 para Javi Rueda. Pois 1 para Radu, 3 para Javi Rueda. Mario, por exemplo, que está aí debaixo de Fer na pantalla. Bueno, eu os 5 puntos sí que os vou dar aí a Sotelo. Creo que me pareceu o mellor partido desde que viste a camiseta celeste. Pareceme que lle deu moito fútbol ao Celta. 3 puntiños vamos dar a Ilaix. Creo que fixe un bo partido, creo que estivo, pois como sempre, digamos que fai un pouco de todo, sempre está activo, ahora ademais está pois máis motivado coas chegadas a portería e todo, e defensivamente tamén se lleve bastante metido, quero dicir, é un centrocampista total ahora mesmo, e creo que vai ir a máis, o sea, eu vexo moi motivado, así que iso. E 1 punto pois vai para Javi Rueda,
por ese debut con gol e todo, que me parece que fixo unha boa actuación, que é un xogador que creo que, por eso decía no primeiro partido, que nos podía aportar máis ao mellor do que nos aportou el Abdelawi xogando de carrileiro. Creo que a Javi Rueda aparte nos aporta máis defensas e que espero velo moitos máis partidos a Javi por aí. Pois temos un punto para Rueda, 3 para Moriba e 5 para Sotelo de Mario. Mon? Pois, para min, eu daríalle un punto a Aspas, porque para min sigue sendo unha peza, un xogador a quen acudir cando tes problemas, tremendamente fiable. Só a maniobra que fai nun balón que lle dá a Pablo Durán, que logo malgastan, que esa é outra, estamos a falar da defensa. No, pero dalle a Jutgla, creo que é. A Jutgla foi, bueno, que entre Jutgla e Pablo Durán outro día estragamos moitísimas xogadas de perigo, que esa é outra. Ás veces poñemos o foco, claro, na fotografía do gol, na defensa, pero se chegamos a ir 0-2 no minuto 87, pois as cousas terían sido moi distintas, non? E tivemos xogadas, Pablo Durán estivo horrible, horroroso estivo. Sei que agora toca falar dos que estiveron ben, pero esa xogada de Aspas é para quitar o sombreiro, non? Ese xiro que deixa o xogador detrás e que lanza o contragolpe ao Celta, unha maravilla, non? Moitísimas máis, sempre mellor as xogadas. É un xogador que está xa evidentemente lastrado en parte polo seu físico, porque ten 38 anos, pero unha delicia. É un xogador que se nota cando toca o balón que está a outro nivel, non só do Celta, senón probablemente do 80% dos xogadores da Liga, non? Entón, un punto para Iago Aspas, 3 puntos para Elais Moriba tamén. Creo que fixo un moi bo partido, moi completo, creo que cada vez está máis asentado. Eses chispazos de Moriba do ano pasado que se veían a ratos, dá a sensación de que cada vez son máis continuos e que é un xogador que vai tendo continuidade. Boto un pouco máis de menos que apareza máis todavía, que sexa máis influinte no xogo do Celta, porque creo que ten calidade para iso. Bueno, teño a sensación de que progresa adecuadamente. E tamén creo que o mellor do partido foi Javi Rueda, non? Sobre todo porque é novo e sobre todo porque é un xogador que está en proceso de adaptación, pero que irrumpiu cunha forza tremenda, non? Entón, evidentemente, houbo erros importantes tamén, porque todos erraron, pero as súas incursións por banda son unha verdadeira arma que ten este ano o Celta, que non tiña o ano pasado, e pode ser unha arma que este ano Giraldez poida explotar moitísimo, non? Porque na xogada do gol, a carreira que lle gaña ya a Mojica, que é un xogador tremendamente rápido. E ademais, non, o gol de Rueda, moito se criticou a Leo Román, que sí, que sae moi cedo e tal, define moi ben meter ese gol, Sí, define moi ben. Meter ese gol, non é nada así. Yo creo que Javi Rueda un remate magnífico. Claro, Javi Rueda lo que hace es que la buena decisión que podría haber sido la salida de Leo Román, que puede ser una buena decisión, la convierte en mala decisión por eso, por lo que decíais ahora, ¿no? Por la rapidez. Sí. Claro, por la anticipación y por cómo le da, y que es que le da el toque perfecto para que entre como entra. Entonces, por eso, que al final, pues eso, el fútbol es una mezcla de errores y también... Claro, a intención de Román é achicar, pero claro, sae un pouco cedo, penso, pero non é nada ese gol. No. Penso que bueno... Creo que un perfil que este ano nos vai dar unhas posibilidades engadidas, porque Claudio Giraldez é moi amante, sobre todo fora da casa, de xogar con carrileiros moi profundos, non? Con xogadores que prácticamente sexan posuidores da banda eles sós, de moito desplegamento físico, de chegar arriba. E o ano pasado, ás veces, utilizaba Hugo Álvarez nesa demarcación, pero evidentemente Hugo Álvarez, que ten unhas condicións técnicas fantásticas, no apartado físico lle custaba moito máis, non? Con Javi Rueda Carreira temos esa opción, non? Nos partidos fora da casa de poder sorprender en transicións rápidas, como foi o caso, non? De sair por fora con xogadores que poidan lanzar eses contragolpes, como outro día Sotelo, ou que outras veces poida ser Iago Aspas ou Elais Moriba, non? Entón, bueno, creo que é unha peza que este ano Claudio pode manexar con moita inteligencia, que pode dar cousas novas para o Celta deste ano. Lembrade que se estades no chat, podedes deixar na parte dos comentarios debaixo do vídeo as vosas valoracións e tamén posteriormente a porra. En esta ocasión a porra vai ser para 2 partidos, porque dubido que poidamos facer un programa en directo despois do partido do Betis, entón a porra terá que quedar para Betis, pero tamén para o vindeiro partido, que é Villarreal. Eu estou moi de acordo con moito do que comentades. Eu dou un punto a Moriba
importante no mediocampo, e o mediocampo ten que funcionar para que o Celta xogue ben. Moriba é unha peza importante, como tamén é unha peza importante Fran Beltrán. 3 puntos para a Rueda, como digo, ese gol non é nada sinxelo de facer. Penso que Rueda fixo máis que a meterse gol. Estou de acordo con Mon, as entradas pola banda son importantes, e se está a tono Rueda e comeza a desenvolver esas entradas pola banda, pode ser unha peza importante. E eu vou lle dar os 5 puntos a Iago Aspas, que non sei que queredes que vos diga. Penso que Aspas foi o mellor xogador do partido. Eu diría o mellor xogador do partido do Celta e do partido en xeral. De feito, aquí en ESPN Plus dábanlle o MVP a Iago Aspas. Eu penso que con razón, porque a súa presenza no campo notase. Cando non está, o Celta xoga doutro xeito. En este partido penso que Iago Aspas foi moi importante, sobre todo neses intres nos que o Celta estaba a dominar o partido e daba a sensación de que ia conseguir os 3 puntos. Unha pena que, evidentemente, coa súa idade non poida xogar todo o partido, estar ao 100% durante os 100 minutos que duran agora os partidos, e contra o Xetafe deberían durar moitísimo máis de 100 minutos, pero bueno, esa é outra cuestión. Para min Iago Aspas foi o mellor, así que MVP Iago Aspas, ese xogador que a miña muller coñece simplemente como The Player. Ela ve a Iago Aspas e di The Player, o xogador. Pois sí, efectivamente, Iago Aspas é a alma deste equipo do Celta, leva sendo moito tempo, en este partido para min foi o mellor xogador do equipo. Sí, bueno, hablando de jugadores, solo por dar un dato más, hablaba antes algún espectador de que Ristic podría hacer de central en algún partido. Vamos, totalmente erróneo. Yo creo que Ristic es carrilero, pero vamos, 100%. O sea, yo en la vida se me ocurriría poner a Ristic de central en este Celta ni en ningún equipo. O sea, Ristic lo que tiene es que coger la forma, ojalá no se lesione, y seguir, bueno, pues mejorando por la banda. Es un claro carrilero. Entonces, bueno, espero que esta temporada sea un poco más positiva para él, porque creo que es un carrilero clásico, y si su tiro lo vuelve a recuperar, si volvemos a tener ese Ristic con ese buen disparo y esos desmarques, creo que ahí también podemos tener unos buenos frutos, ¿no? por la banda izquierda también. Ese foi un comentario en absoluto, creo, que foi como para decir que para darlle descanso a Marcos Alonso, sí, pero que tal, pero que eu despois do partido que fixo para min, que non o metí nos puntos, pero podía haber entrado, pero Manu Fernández a min pareceme que fixo un partido moi serio, moi soberbio aí atrás. O que pasa é que parece que, ou polo que comentou Claudio na rolda de prensa e demais, parece que foi por tema de gasolina, de que chegou ao final bastante cansado e por iso meteu a Javi Rodríguez, pero pareceme que Manu Fernández pode dicir moito nesa posición tamén, de central esquerdo, sacando o balón por aí, e se está como outro día así de serio e iso, pues, eu penso que é un xogador que podemos aproveitar moi ben para darlle descanso a Marcos. Ese era o comentario de En Absoluto, está sobre a pantalla, dicindo, sí, precisamente para darlle algo de descanso a Marcos Alonso. Bueno, pues xa veremos o que fai o adestrador, porque evidentemente, di tamén En Absoluto, si pones a Richis de carrilero é máis fácil que se rompa, mellor de central esquerdo. Bueno, que di, pero de todos os xeitos está claro, tamén di Abraham, que en pretemporada Claudio puxo a Ristic de central facendo as probas. Evidentemente, con Claudio Giraldez nada está excluído das posibilidades. Entón, non sabemos moi ben o que pode facer ou o que está a pasar pola súa testa, pero bueno, a ver o que ocorre, porque o partido xa é mañá. O Celta xoga, pois non sei, 3 partidos en 7 ou 8 días, máis ou menos. Sí, el domingo a las 5 outra vez contra Villarreal. Así que, bueno, pois mañá eu terei que ver o partido. Bueno, verei o partido máis ou menos en diferido, porque teño que dar clase e non poderei estar vendo o partido en directo. Pero, bueno, outra proba, non? Mallorca, Betis e despois Villarreal. Vai ser unha semana, uns 7, 8 días complicados para o Celta. Que agardades dese partido? Un Betis que chega con vitoria e empate. O Betis nestes 2 primeiros partidos ainda non perdeu. Agardemos que sexa esa primeira derrota fronte ao Celta en Balaídos. Como vedes o partido? Pois eu por Movistar que non poido baixar.
É outra vez de ESPN Plus, pero como digo, non home, está claro que vai ser un partido moi diferente a, quer decir, nos hai a mellor ou peor, vai ser un partido moi diferente aos que vimos, obviamente, co Getafe e co Mallorca, pois eu penso que sí. O Betis creo que ten unhas cuantas baixas bastante tamén potentes, a pesar disso ten un equipo moi competitivo, pero sempre é un equipo que che deixa xogar máis, por iso non é casualidade de que os partidos con Claudio co Betis, o ano pasado ganamos un e o outro Empatamos allí. empatamos. Pasamos ali, aquí Estaba Pero yo quero dicir, allí. sacamos resultados bastante positivos. Non é casualidade, penso que as cousas é que se nos dan mellor cando temos espacios para poder atacar. Non porque igual creo que señamos moi superiores, ni moito menos, sino porque o Celta cando ten espacios, este Celta de Giraldez, fai goles, fai bastantes goles. O tema é cando non ten espacios, que esos equipos son os que nos atarantan sempre, esos equipos que sempre están aí atrás e iso. Pero equipos como a Betis ou como a Villarreal ou como outros, a pesar de ter unha plantilla espléndida, o Celta síntese máis cómodo e pode atacar os espacios moito mellor. Ten xogadores como a Willett que penso que pode ser fundamental nestes partidos, por exemplo, ou incluso el Abdelawi que non xogou nada ben, bueno, non estivo ao nivel da pretemporada, penso que en un partido contra o Betis ou así pode dar moito que dicir. Hai xogadores que poden aproveitar ben esa espalda do Betis cando se vai máis arriba, dependendo de se lle quere quitar o balón todo o tempo Claudio a Pellegrini ou si vai ser un pouco máis vertical, pois utilizarán uns xogadores ou outros, pero de todas maneiras penso que son equipos que nos benefician máis que nos perxudican. Yo Sí, lo a ver. veo... Sí, dale. Sí, a ver, para o espectáculo, evidentemente, para mostra o partido do ano pasado precisamente contra o Betis en Balaídos, non? Esa remontada. Ademais foi o punto de inflexión da tempada, porque perdendo aquel partido metíamonos en problemas e a partir de aí collemos unha boa racha e tiramos para arriba, non? Pero sí, a ver, en teoría, partido de espectáculo, partido de pelexa por ter o balón. Evidentemente, isto era evidente que non ia acontecer contra o Xetafe, porque o Xetafe non quere saber nada do balón, está máis pendente de que non lle fagas dano que de facer dano eles. E, efectivamente, o que di Mario, casualmente eses equipos que están máis pendentes de non facer dano son os que máis dano fan logo nas transicións ao Celta, non? É un partido de ter moita paciencia, de circular o balón con tranquilidade, de non cometer erros, e sobre todo nas marcas as axudas, porque o Betis polas bandas ten verdadeiros xogadores de moita calidade. O teu veciño aí detrás non a estar moi contento nese partido, non? Todo pa diante, todo pa diante. Ese asubiaba ya a Mostoboi, imagínate. Pero eu subía ya a Mostoboi cando saiu do campo, pero ese é outro. Dicía que era un vago, chamaballe vago Mostoboi. Bueno, un personaxe. Un tipo, un histórico de Balaídos, pero un personaxe dos clásicos de Río Baixo, destes de puro e de silbido fácil. Pero bueno. E o partido do Betis, pois bueno, o que vos digo, o Celta sí que é verdade que ten esa oportunidade cos equipos que teñen máis calidade que veñen a xogar, pero sí que é verdade que se ao Celta lle quitan o balón, imos sufrir moito, porque o Celta ten unha capacidade de asfixiar o rival a través da pelota. As remontadas do ano pasado, de feito, son mostra do cansanzo que sometemos os rivais moitas veces pola circulación de pelota, pola posesión, polas axudas permanentes que teñen que facer os rivais para conter o noso sistema, e por iso houbo tanta remontada, pero para iso temos que ser moi continuos no xogo. Temos que ter posesión, temos que ter xogadas longas nos que poder desgastar os rivais. Estes equipos como o Betis precisamente son os que máis atrancos nos poñen, non? Polo tanto, nesa pelexa pola posesión de balón ou por impor o plan inicial vai estar parte do éxito, non? Neste partido, porque ademais o Betis precisamente ten as mesmas, digamos, as mesmas carencias que temos nós a nivel defensivo, non? Que é un equipo que cando lle quitas a pelota sí que é verdade que manexa a transición, pero que sufre moito, non? Nas axudas, sobre todo nos segundos tempos. Entón, bueno, partido moi difícil, partido que chega, eu contaba con ao menos ter 3 puntos a estas alturas para poder sair do partido de Betis como mínimo nunha posición de metade de táboa baixa, pero é certo que se é un partido que o Gallá non pase, pero que non somos capaces de puntuar,
pode ser un problema para afrontar os seguintes e sobre todo para afrontar o debut en Europa, non? Porque os debuts en Europa son moitísimo máis cómodos e moito máis satisfactorios cando a posición en Liga é polo menos desafogada, non? Se estamos abaixo, sería unha pena volver a Europa tantos anos despois prácticamente cos 2 ollos postos na Liga, non? E non poder disfrutar ao máximo desa competición europea. Por lo tanto, esperemos poder gañar o Betis, poder ter aire na Liga, que é o único que eu lle pido á Liga, ter unha posición máis ou menos desafogada, para logo poder pois verter as nosas ilusións en Europa, que para iso gañemos o ano pasado. Yo creo que el partido contra el Betis efectivamente va a dar al Celta la mejor opción de estas 3 que hemos tenido de mostrarse como el estilo que quiere mostrar Claudio. Va a haber, se supone, más espacios y menos presión, pero por otro lado te enfrentas a una mejor plantilla que las otras 2. Entonces, bueno, pues es un arma de doble filo y evidentemente, bueno, pues esperemos que esa evolución que estamos viendo de la jornada 1 a la 2 se siga viendo en la 3. Pero yo atisbo un partido de goles, ¿eh? Luego veremos, haremos la porra, pero un partido abierto con, bueno, pues eso, con la posesión pues en litigio, ¿no? De los 2 equipos. Y sí, yo creo que vamos a ver al Celta más alegre y más suelto de los 3 partidos que vamos a cumplir. Pero con el doble filo de que enfrente vas a tener una plantilla construida para otras metas diferentes a las que tienen Mallorca y Getafe. Entonces, bueno, pues es una buena prueba. Creo que el partido va a ser bueno para el espectador neutral y creo que va a ser un partido de goles, de bastantes goles. Entonces, bueno, pues espero que luego hablaremos de la porra. Espero que algo saquemos, por lo menos un empate. Sí, eu penso que o Celta moveu mellor o balón en Mallorca, sen dúbida, que no partido fronte ao Xetafe, e penso que iso vai ser importante. A paciencia da que falabades, o movimento de balón, a posibilidade de entrar polas bandas, que xa se viu en Mallorca que se tentou utilizar máis, e bueno, penso que a dureza en defensa a ser importante tamén. Eses momentos de falta de tensión que se viron en algún momento na segunda metade do partido en Mallorca, pois contra o Betis non se poden permitir porque o Betis pode facer ao Celta e a calquera equipo moito dano dese xeito. Non está a xogar moi ben o Betis realmente. Eu, por casualidade, vin os dous primeiros partidos do Betis en Liga e non me pareceu tampouco un equipo que estea, evidentemente, pues está a rodarse aínda e non está nun momento excepcional, non? Entón, penso que é unha boa opción xogando na casa, unha boa oportunidade para que o Celta saque 3 puntos que, ademais, precisa, porque, claro, se o partido fronte ao Mallorca tivese rematado de outro xeito, con ese 0-1 ou con un 0-2 ou con un 2, 3 puntos no peto, pois sería diferente o partido fronte ao Betis, porque habería, penso, máis tranquilidade, máis confianza, e agora, pois claro, a pregunta é sacará o Celta 3 puntos neste partido e sumará 4 como o propio Betis, ou pois seguirá sen gañar en Liga despois de 3 partidos, tendo en conta que o seguinte encontro é fronte ao Villarreal. Para min é moi importante a fortaleza defensiva, é moi importante pois que o Celta teña paciencia, como vos comentastes claramente. Hai que decir que tanto Celtoia como Fernando como Martín González acertaron o resultado en Mallorca, o meu típico resultado de 1-1 que non dixen, pois Unha vez que non lo dices, non acertei, pero unha vez que non o digo, pois resulta que ese foi o resultado. Así que, bueno, como temos partido o mércores despois da fin de semana, pois penso que podemos facer porra para os 2 partidos, porque senón quedará sen facer porra para o partido fronte ao Villarreal. Xa sei que é difícil, porque evidentemente pode haber lesións, pode haber xogadores que entren ou que non entren, cuestións psicológicas, etcétera, pero bueno, hai que facelo deste xeito porque esta tempada ven cargada de partidos, así que imos aló, comezamos co Betis, Celta Betis este mércores, é dicir, mañá en Balaídos. A ver, que se moja primero. Un 2 para o Celta.
No, O sea, 2-1. 2-1. 2-1. Xogamos na casa. Ok, moi ben. Xogamos na casa. Sí, sí. 2-1 pro Celta e quen marca, Mario? 2-1. Esa sí que non sei que o quen. Ahí te pilló. Quen lle marca? Quen marca aí? Uf. Claro que marca. Aspas se vai a inaugurar Aspas na segunda parte, porque eu penso que vai ir a banquillo primeira. Aspas e Jude Gla, veña. No, Jude Gla tamén irá ao banquillo. Da igual, veña, Aspas e Jude Gla. Aspas e Tranquilo que Jude Gla, todos juegan. Vitoria do Celta por 2-1 según Mario. Vou eu. A ver, sí, venga, vete tú. 2-0. Veña. 2-0. Goles tamén de Aspas e Jude Gla ou diferentes goles? Nah, un pouco de salsilla. Doblete del Panda. Ollo. Celebra ou non celebra? Buen hombre, como un loco. Que non, Ya no les debe subíamos. nada. Ya no es del Ya Betis. O sea subíamos. que... Fernando. Vale, yo fiel a lo que decía, vamos a ganar 3-2 y estaba ahora aquí cavilando sobre los goleadores. 2 de Jude Gla y estoy pensando en el tercer gol. Vamos a poner a... Venga, vamos a poner a Swedberg, aunque no tengo mucha fe, pero Pues, bueno, vamos a poner... É un partido para ele, eu digo xo así. Eso, Swedberg. esa combinación se ten que pagar moito, Porque, madre mía. Es que yo sí juego. Yo sí juego para ganar. Ben. Y por cierto, ahora hablando de Jude Gla, que le doy 2 goles porque me parece un jugador que le desahoga mucho al Celta, aparte de evidentemente, pues en la parte ofensiva aportar lo suyo, creo que desahoga bastante en la faceta defensiva, creo que ayuda mucho ahí Jude Gla. Sí. Entonces, me parece un jugador con una capacidad física muy interesante. Creo que ahí el Celta va a tener un poquito de aire fresco para defender mejor o incluso defender menos de lo que haya que defender. Creo que ahí va a ayudar bastante Jude Gla. Pois eu digo 1-0 pro Celta, gol de Borja Iglesias. Así que sí, súmome a salsa de Mon que marca o Borja Iglesias e ademais marca, desde o meu punto de vista, o gol que dá a vitoria ao Celta. Non sei se na primeira ou na segunda metade, pero o Panda vai mollar seguro, que di por aí en absoluto, e non só vai mollar, senón que vai dar os 3 puntos ao Celta. Entón, non hai ninguén que pensa que hai empate ou que hai derrota, non se pode falar doutra cousa que non sexa unha vitoria do Celta fronte ao Betis na casa. E despois diso, pois temos partido fronte ao Villarreal na fin de semana. Hai quen di un punto de 12 tal cual. Bueno, segundo a nosa opinión non será o caso porque todos pensamos que o Celta gaña o Betis, pero fronte ao Villarreal que pensades? Xa é un partido tamén difícil, Villarreal que ademais tivo unha moi boa actuación na segunda xornada de Liga. Mollo meu, 2-2. 2-2. 2-2, sí. Me lo quitaste. No, porque puedes repetir, non hai problema. No, pero voy a intentar cambiar. ¿Quién marca, Mario? Villarreal, gol do Panda e gol de Brian Zaragoza. Brian Zaragoza que é un xogador que, bueno, hai moitas expectativas postas nesta incorporación. 2-2 di Mario, Fer, quitouche o resultado, vas ti ou non? Sí, voy yo. Antes de hablar del todo, quiero decir que el Villarreal está haciendo un desembolso económico bestial en este verano. O sea, el último fichaje que hizo, no sé si se gastó, bueno, no sé cuántos millones se gastó en el último fichaje, que creo que es un central o un mediocentro. Renato Veiga. Sí, claro. Entonces, bueno, dices tú, es un equipo de un lugar pequeño, pero es inversamente proporcional. También venden muy bien, Fer. Sí, claro, recuperarán por ahí, pero hacen unas inversiones. No, a ver, é que vende moi ben porque xa se estaba falando de que o Crystal Palace igual paga 50 kilazos por Jeremy Pino, Claro. Non vale nin a metade, pero bueno. Crystal Palace que estará na Conference League e non na Europa League. A ver, imagíneme que esa inversión será porque supoño que van a vender, o Crystal Palace venderá a Eze, o mediapunta este que ten, bueno, mediapunta banda, ese xogador habilidoso que ten. Claro, se lle paga unha millonada a él tamén pode invertir, e sabe que ten que invertir. Agora, 50 kilos por Jeremy Pino, la madre que Inglaterra está en outras cifras. Di en absoluto que gastou o Villarreal, pero que ingresou tamén 78. Sí. Claro.
Yo voy a poner un 2-1 para ese partido. Marcan Brian Zaragoza y Iago Aspas. Brian e Aspas. Ollo. Moi ben. Mon. Difícil. Vai ser difícil, porque non podo... Claro, que vai depender moito do partido do Betis tamén. Sí, claro. Pero... Por iso digo que é un pouco complicado porque non, dende un punto de vista psicolóxico, mesmo de xogadores, pois non sabemos o que vai pasar mañá. A ver, o Gallá gañemos 2 partidos seguidos, sobre todo perante Betis e Villarreal, porque iso que son partidos que reconfiguran prácticamente obxectivos, non? Pero dando por gañado o partido Betis, vexo difícil gañarlle logo o Villarreal con rotacións, etcétera, un Villarreal que está moi forte. Eu diría 3-3, veña, para non repetir. 3-3. Entón, bueno, a ver quen marca neste caso. 3 do Panda, non. No. Pois veña, un de Hugo Sotelo, Ajá. outro de Ilais Moriba e outro de Brian Zaragoza. Veña. Moi ben. 3-3, que, bueno, pues 6 goles, bueno, xa sabemos o que correu fronte ao Villarreal a tempada pasada, non? Pero, bueno, sí, adoitan ser partidos de bastantes goles. Eu vou poñer a nota negativa neste caso, vou dicir que o Celta perde un 2 fronte ao Villarreal. Gaña o Betis, pero palma fronte ao Villarreal, o gol do Celta, ese 1 do 1-2, pois o marca Iago Aspas. Gustaríame ver o firmas, Antón. Firmas 3 puntos nos próximos 2 partidos? Esa é a pregunta. É unha boa pregunta. Non, eu non firmo 3 puntos nos próximos 2 partidos. Eu firmaría 4 puntos, non? Unha vitoria e un empate. Pero, bueno, eu non firmo 3 puntos nestes 2 partidos. Son partidos difíciles, teño que dicir. Tamén son 2 partidos na casa, 2 partidos seguidos na casa, e ademais un deles é un partido adiantado, que quere dicir que cando cheguemos á xornada 6 o Celta non xoga. Entón, bueno, pero jugamos Europa League, o sea, jugamos. Non firmo. Non. A ver, non vou dicir que vou estar totalmente descontento, pero eu quero máis. A Fer non lle pregunto porque garantizo que os firma. Tú seguro. Yo sí, lo acabo de decir, pensé que me habías oído. Pues non escuchara, vamos, mira se te coñezo. Yo sí, claro. Firma Claudio Giraldez 3 puntos de 6 aí ou non? No. Claudio non firma. Claudio firma ganar. Nunca. Quero dicir, de portas afora non vai dicir os xornalistas, sí, un partido de 2. Non creo, pero pensas que sería un bo resultado 3 de 6 neses 2 partidos? Dende logo, a ver, fantástico non, porque como ben distí, son 2 partidos na casa, non? Entón, bueno, perder un de 2 non se pode dicir, salvo que sexa Madrid ou Barcelona, que vayan ser un bo resultado, pero tampouco malo, porque hai que ver que gañar un deses 2 partidos non está nada mal, non? Porque, por exemplo, quedar no termo medio, empatar 2, que sería un botín tampouco malo, empatar contra Betis e empatar contra Villarreal, é un punto menos. Por lo tanto, hai que valoralo tamén. Claro, eu creo que o empate aí nos últimos minutos fronte ao Mallorca, pedindo a hora, etcétera, iso cambia un pouco esa situación, non? Porque, claro, tendo 4 puntos, afrontar estes 2 partidos e pensar que se poden conseguir 3, pois non está tan mal como neste caso ir a xogar estes 2 partidos con un só punto, non? Dos 6 posibles. Y por cierto que una cosa que quería comentar, que ahora me acabáis de iluminar un poco la cabeza, ¿no? El final en Mallorca es tremendo porque nos empata y la sensación es que puede llegar el segundo gol. O sea, es que eso es casi peor que el empate. O sea, la sensación de que el equipo de repente se cae y el Mallorca activa una marcha más y entonces ya empezamos a pensar en que el empate es bueno, ¿no? Por eso que al final hasta hay que valorar ese punto, ¿no? Y iba a comentar una celtada de las que hemos visto miles. Sí. Pero bueno. Sí. Okay. Iba a decir que cuando nos volvamos a ver ya sabremos nuestro camino a Europa, ¿no? El sorteo es el próximo 29. Sí, bueno, esa era unha pregunta que quería facer porque hai unha pregunta de Rubén Lomba por aquí, pero non consigo atopala, pero fala do sorteo. O sorteo é o venres, penso. Sí. Entón, el preguntaba, Rubén Lomba, se había algúns equipos en particular que vos gustarían para
para enfrentarnos a eles. Yo es que tengo que ver el listado definitivo porque incluso todavía hoy se están jugando algunas plazas, creo. O Sporting de Braga está clasificado xa, pasou a previa ou non? Porque non me lembro. Pues Se no lo estivese sé. o Braga. O Braga gustaría metelo para... Non me gusta como nos reciben. Braga e o Porto para viaxar aí ao lado. Sí, para viaxar, pero ollo con viaxar a Portugal, porque aquilo é tremendo. Son verdadeiros hooligans os seguidores do Braga. Yo estuve en Braga este verano y no me gustó nada el acceso al estadio. O sea, realmente no me apetece nada volver a Braga. O sea, me pareció un estadio muy incómodo. No tengo buen recuerdo yo de Braga. Entonces, bueno, pues a ver con quién nos toca. Creo que, lo dicho, creo que falta por completarse el cuadro de la Europa League. Estaremos no bombo 3, finalmente, ¿no? Seguro. Bombo Pues, 3. bueno, no lo sé. Bueno. En principio partimos como non favorito para clasificarnos saindo do bombo 3, pero bueno, a ver, sendo un equipo da Liga Española que ven de conquerir a clasificación para Europa, eu teño moitas esperanzas de poder pasar esa fase previa, logo as eliminatorias, pois... Bueno, teño aquí os bombos na fase de Liga, según aquí aparece, e semella que no bombo 1 estarían a Roma, o Porto, o Feyenoord, o Lille, o Dinamo de Zagreb, o Betis, o Salzburgo, e despois no bombo 2 o Lyon, o Victoria Pilsen, o Celtic de Glasgow, e despois no bombo 3 o Friburgo, o Nottingham Forest e o Niza, e aí estaría o Celta tamén, ¿no? ¿Y en el 4? En o 4, a ver, que está por aquí. Ya están completos todos los... Non están todos completos. Está o Ahead Eagles, que é un equipo dos Países Baixos e tal. Pero bueno, equipos que... Estes equipos que mencionei son os que seguramente están xa clasificados e agora hai que agardar os que aínda non estean. Pero hai algún equipo, algúns equipos en particular que vos gustaría pois que o Celta se cruzase con eles nesta fase de grupos. Que non é unha fase de grupos, realmente, é unha liguilla. Sí, a min os máis sinxelos de cada bombo. Sí, a mí tamén. Non teño... Eu vou a Balaídos co único interese de ver xogar o Celta. Se teño que ver o Milán, pero me vou meter 4... Prefiro ver o Victoria Pilsen, é dicir, o máis sinxelo posible, porque o sorteo influe nestes, non tanto na liguilla, senón despois, na Copa do Rei, despois, claro. Influe moitísimo, non? Nas túas posibilidades. Entón, o máis sinxelo posible, saídas tamén o máis preto posible tamén, porque creo que tamén influe para a Liga despois, non ter que ir a última esquina de Bulgaria ou de Eslovaquia ou tal. O máis sincero posible. Y luego yo también digo, ¿no? Que hay clubes que tienen mucho nombre y luego el nivel es menor del que creemos, ¿eh? O sea, yo también creo que hay que verlos jugar. Porque de viceversa. Sí. Claro, que hay equipos pues escondidos que te juegan un buen partido, claro, sí. Pero bueno, que creo que hay que ir sin complejos a Europa. O sea, tiene que ir con su filosofía de juego y sin complejos. Por el hecho de no haber estado en los últimos años, pues hay que ir sin complejo. Yo creo que ahí Claudio es un buen manager, un buen gestor para ir a la Europa League sin complejos y que cada uno pues haga lo que bien sabe hacer. Y de hecho creo que los canteranos y la madurez que están demostrando los canteranos, creo que ahí hay mucha labor psicológica de Claudio Giralde. E logo pensar que non fai falla facer unha liguilla espectacular para pasar. Claro, que hai mucho margen. Claro, cañando os da casa o tes feito. Por lo tanto, con tranquilidade, o que dis Tifer, con naturalidade, a disfrutar tamén. Sí, porque en realidade o que hai son 36 equipos e os 8 primeiros clasifican directamente aos oitavos de final. E despois os seguintes entre o 9 e o 24 pois aí hai que chegar a ronda preliminar. Do 9 ao 16 son cabeza de serie e despois do 17 ao 24 non son cabeza de o sea que hasta el puesto 24 hai margen. Hasta o puesto 24, efectivamente, por lo tanto, entre o 25 e o 36 é onde non se clasifica
para nada, quedan eliminados. Ya, pero ya. Claro, logo, entre logo o se, 1 e o 24, o Celta pasaría a seguinte ronda, despois habería Claro. que ver o que o pasa. tema é, logo se levas unha boa trayectoria intentar quedar entre os 8 primeiros, non? Porque Claro, aforras tamén Dos partidos, partidos. Son claro. dos menos, claro. Claro. Pero bueno, o primeiro obxectivo ten que ser pasar, e Sí. logo pouco a pouco, con naturalidade e a disfrutar tamén do evidentemente hai que ter toda a ambición do mundo de por que non intentar chegar ata a final, por que non? Porque un equipo da Liga Española sempre ten que ser aspirante a chegar a última parte do campeonato, pero tamén, levábamos moito tempo esperando por xogar en Europa, hai que disfrutalo. Sí. Eu estou de acordo, eu non estou especialmente interesado en equipos específicos. Xa sabedes que a mí me gusta moito o fútbol inglés, gustaríame que algún partido fose contra algún equipo inglés, pero bueno, tamén algunha saída preto Un contra Nottingham un aí. equipo portugués tamén estaría ben. Penso que o interesante, como ti dis, Mon, como di moita xente, é disfrutar en Europa, porque é algo que o Celta gañou o ano pasado dun xeito para min totalmente inesperado. É un verdadeiro agasallo pois para esta tempada, para Giraldez, para un Iago Aspas que tiña moitísimas ganas de e que vai xogar en Europa Sí. outra vez antes de colgar as botas. Entón, penso que é moi importante isto. Y este formato de Europa League es mucho más, digamos, positivo para disfrutar que aquel formato histórico en el que estábamos con Víctor Fernández, en el que como le saliera una eliminatoria mal, 2 partidos y para casa. Entonces, este formato te da, vamos, la vida, ¿no? Son 8 partidos, eso es muchísimo ya comparado con aquellos tiempos en los que alguna temporada de esas 4 en la que estuvimos con Víctor Fernández nos dieron una buena bofetada al principio y hasta luego la Copa de la UEFA, ¿no? Que se llamaba en aquel momento. O sea que mucho mejor este formato, sin duda. Claro, para xogar máis partidos, evidentemente, porque no fútbol de hoxe cada vez hai máis partidos, ata tal punto que hai partidos de máis, non? Pero neste caso, penso que é bo que o Celta volte a Europa sabendo que vai xogar 8 partidos seguramente, 4 na casa, e que hai moitas posibilidades de que o Celta pois poda pasar a seguinte rolda, e aí despois xa pois haberá que ver o que ocorre. Non sei se tedes algún comentario final para pechar o programa. Agora é o momento, senón, pois rematamos xa este directo do Bar Celeste, levamos xa pues, hora. Yo sí tengo un pequeño comentario y voy a acabar como igual que empecé, ¿no? Que mucha calma, que estamos empezando una temporada ilusionante, que el equipo está progresando, que es verdad que el otro día el Getafe parecía que no había acabado la liga y que seguía igual que el año pasado, que nosotros estábamos reiniciando el sistema, pues lo estamos reiniciando y no pasa nada, pero la idea es la misma y ya se está viendo, en la segunda jornada ya se vio que la idea la comparten todos y eso es muy bueno en un equipo, que todos quieran jugar a lo que dice Claudio, ¿no? Entonces, bueno, mucha calma, menos ansiedad, menos presión y un poco menos confianza. sobre todo, sí, confianza y sobre todo la ansiedad, ¿no? Yo el partido de Getafe, la primera jornada, yo veía a la afición con una ansiedad, con una crispación que yo dije, una de dos, o yo me estoy haciendo mayor o aquí la gente está fuera de sí. O sea, es que me pareció exagerado, me pareció exageradísimo, un grupo de gente bastante numeroso en todas las gradas, además, que fuera de sí completamente, ¿no? Yo miraba a mi alrededor y dije, bueno, pues estoy en otro modo, estoy en otra liga yo, ¿no? Me quedé realmente alucinado y preocupado, ¿no? Dije que no sé, no reconocía a la afición, ¿no? Más allá de que el Getafe hiciera lo que hiciera, me pareció que estaba fuera del lugar. Yo creo, Fer, que eran también las ganas de volver al estadio. El primer partido... Puede ser. Fue un mal partido, realmente. Pero el ambiente que se genera en el primer partido es muy extraño, porque hay como una mezcla entre querer volver todavía la celebración del año anterior y tal. Entonces, sí. Yo creo y querer arrasar y no sí, pero yo espero que no sea representativo de lo que nos vamos a encontrar. Creo que los ánimos se van a calmar. Espero. Bueno, hai que añadir que os que seguimos a Claudio desde o B, desde todo, sabemos que normalmente Claudio, o sea, os equipos de Claudio rinden mellor na segunda volta, incluso, quer decir, sempre vai dun progreso. Acórdome un dos anos que clasificou para xogar o ascenso a segunda, que... Abaixo.
que empezou os primeiros partidos, pero que igual os primeiros 7 partidos que había quen decía de cesalo e había dudas moi grandes e tal. Sí. Eu, a verdade é que, vamos, confío 100%, obviamente os resultados asustan, pero vamos, que nada, hai que pensar nesas cousas tamén, que é un equipo novo, que ainda estamos empezando e que Claudio xoga mellor nas segundas voltas, así que venga. Pero no nos pueden asustar un resultado a estas alturas, no nos pueden asustar los resultados. Entonces estamos perdidos, ¿eh? Como nos asusten los resultados en este momento de la temporada. Sí, moi de acordo con isto, Fer. Asustan, entre comillas, digo. A min gustaríame facer un análise un pouquiño para concluir en perspectiva. Eu lembrome hai unhas cantas tempadas de Benítez cara atrás, pero sobre todo na época de Benítez, onde estábamos a dar tumbos deportivamente, que envidiábamos moito o modelo da Real Sociedade, non sei se lembrades, que dicíamos, hai que imitar o modelo da Real Sociedade, de apostar pola xente da casa e traer pezas que suban o nivel, pero non traer xente de fora, presupoñendo que van a ser mellores cos daqui, hai que facer un proxecto da casa, un proxecto baseado en Mos, baseado na Madroa. Isto o digo porque, claro, o día a día lévanos a pensar que pasou máis tempo do que pasou. Pero Benítez estivo aquí hai ano e medio, 2 anos, soamente. Entón, este proxecto está no inicio, non sexamos, non teñamos presa demais. Está no inicio. A min deume moitísima mágoa o ano pasado, no partido de Anoeta, que gañou o Celta 0-1 ali, que foi un partido chave para clasificarnos, creo que a penúltima xornada ou antepenúltima, escoitar a Anoeta asubiar a Imanol. Pareceume unha das maiores injustizas dos últimos anos. Totalmente. E esa saída de Imanol prácticamente pola porta de atrás de Anoeta. Con todo que lles deba. Eu pensaba que si no futuro isto sucede con Giraldez, porque cheguemos a empacharnos de éxito, realmente vai ser tráxico para o Celta. Porque sería, aparte de injusto, sería tremendamente equivocado pola nosa parte. Entón, creo que así como vimos o exemplo da Real Sociedade como espello no que mirarnos dende o plano positivo, e aquí chegamos e temos un proxecto baseado en homes da casa, cada ano suben un par do filial, están a facelo ben, temos que ver tamén o espello do negativo que les fixeron e non repetir eses erros, que sirvan de espello para nós estar a outro nivel e non repetilos. E ter toda a confianza, o que dicía Fer, toda a confianza, toda a paciencia do mundo para pouco a pouco ir construindo un proxecto que con altibaixos, porque non todos os anos clasificaremos para Europa, non todos os anos mira como ver un Celta tan potente, pero mira cómo empezó mira cómo empezó el proyecto, salva al equipo de forma holgada y luego lo mete en Europa. Y es el inicio del proyecto de Giraldez. Exacto. Merece toda a confianza do mundo, toda a tranquilidade do mundo e todas as bases para poder traballar pouco a pouco e con dereito a equivocarse, con dereito a ter unha racha mala de resultados e que a xente siga estando aí, que por outra banda non me cabe dúbida de que a meirande parte da xente vai estar aí. Non me cabe ninguna dúbida, pero sí que hai un pequeno rumor dunha parte do celtismo que sí que está facendo ruido e que non é realmente un ruido que eu llevese a sentido. Creo que isto compartimos os 4. Yo el otro día vi una histeria fuera de lugar. Hacia el final del partido yo me quedé preocupado. Pero bueno, vamos a ver si la cosa se reconduce. Yo creo que en parte es por culpa de Bordalás, pero bueno, ojalá solo sea eso. Pues con esa reflexión de Mon rematamos esta emisión en directo. Moitas grazas a todos e a todas por estar no chat. Deixade as avaliacións dos xogadores fronte ao Mallorca e tamén a porra con goleadores fronte ao Betis e ao Villarreal na parte adicada aos comentarios. Mario, un placer terte de volta no Bar Celeste e agardamos que o Celta saque 6 de 6 nestes 2 partidos que veñen. Pois nada, moitas grazas, un placer estar aquí outra vez, así que nada, esperar que sí, que saian esos 6 puntos, porque senón a xente xa ves que se pon moi ansiosa. Sí. Pois sí, iso é así, pero bueno, eu o que sempre digo é que hai que ver as cousas críticamente con argumentos, cando o Celta xoga mal hai que dicilo, pero hai que tamén explicar un pouco con argumentos, xa digo, as nosas opinións, e para iso estamos aquí. Mira, parece que suena a Michel, pero para destituirlo en Girona. Y no el de siempre, sino otro Michel. No el de siempre.
Mon, un placer tamén terte de volta no Bar Celeste, sempre que o desexe se teñas tempo esta tempada, pois por aquí te agardamos. Moi ben, un placer, como sempre. Bueno, eu tamén espero ese 6 de 6, e se non, bueno, pois puntuar o máximo posible e nada, seguir a disfrutar este ano, que é un ano de moita esperanza, de moitas ganas con ese xogo europeo, paso a paso e partido a partido. E o mesmo digo para Fernando, amigo e cofundador do bar, onde atopamos o Bar Celeste, ademais de aquí en YouTube? Bueno, pues antes de nada, un placer haber estado aquí con vosotros de nuevo. Un fuerte saludo y abrazo a todos los seguidores que están con nosotros en Spotify, en YouTube, en iVoox, en Facebook, en fin. Yo creo que en las principales plataformas, ahí seguiremos y nada, que pueden dejar comentarios en cualquiera de ellas y que siga creciendo esa masa celeste. E agora, para rematar, damos o berro celeste, pero antes hai que dicir a todos e a todas que estades aí a escoitarnos, pois agora ide ao Teixugos Podcast a escoitar a Chema, que vai estar por aí tamén. Bueno, pois aí tedes a cita dentro de 3 minutos, polo que parece, porque xa son case as 10 da noite en Vigo, case as 3 aquí en Martin, Tennessee. Teño que ir a unha xuntanza eu mesmo aquí na universidade, pero imos co berro celeste para axudar o Celta nestes 2 partidos que veñen, Betis e Villarreal. Eu deixo o balón botando e vos a berrar, como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! Celta!